Vai a cabo. Pero que taza máis molona. De onde sacaches? De Mans do Mar, empresa especializada en merchandising deportivo e personalización textil que fabricará a túa idea. Tamén lle encarguei uns chaveiros, uns banderíns e un par de bufandas de equipos que me molan bastante. Mans do Mar, merchandising deportivo. Mans do Mar, como mola xa che digo. Somos Dani Cabo e Eros López. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, moi boa Eros López. Como estás hoxe? Día grande, Moi non ben. vale furar, Día moi grande, a verdad. Aquí estamos, claro. Un día máis, pero non é un día máis, non? Non, é a primeira vez na historia probablemente desta humilde canle que temos un presidente e xogador. Efectivamente. Ollo, Bueno, xa só presidente E é non a primeira vez en dúas tempadas de podcast. É que non só eso, estamos ante unha lenda do fútbol galego que pasou, como el me dixo, por máis equipos coloco a Abreu. Hoxe, sen máis dilación, ímoslo presentar. Temos con nós A Óscar La Magia, que tal? Hola, moi boas, chicos. Encantado, a verdade, de estar aquí. Xa tiña, ganas. Houve algún ofrecemento, non se pode non se poido dar. Hoxe sí que pois estamos, aquí estamos. Sí, señor. Todo guai, que caeron enchufes, todo está en orde. Todo sigue enchufado. Hoxe, de momento, pero luego colocalo. Non pasa nada que seguir. Volvemos retomar. Sí, Todo sigue enchufado. Poño Non hai un blanco e problema. negro e tiramos. Pois nada, Óscar, o como decías, despois de intentos estás aquí cun anel na túa man, Que tal? Porque hai un mes que casaches, non? Correcto, sí, a verdade que, moi contentos os dous, Olalla máis eu, hai que ir dando pasos na vida, como no fútbol tamén, a verdade que moi ben. Xa tiñamos ganas de dar o paso, deuse todo moi ben, a luna de miel moi ben, así que moi contentos. Cambiaches a celebración agora, non? Un pouco Raúl González Blanco. Ahora, sí, ahora dese estilo, ahora fago así como Luis Suárez, que eu beso todo o mesmo, pero sí, hai que facer algunha... Ainda non metín gol, pero cando meta, algo habrá que facer dese estilo. Contra quen esta fin de semana? Este fin de semana co Meicende. Pobre Meicende. Equipo jodido. Sí, temos moitas baixas, pobre Marte igual, non? Aseguro que recuperamos xente, vamos competir ben. Bueno. Partido chulo. Que mellor maneira de celebrar ese casamento estando aquí, Óscar? Bueno, a verdade que sí, Comentamos sempre dende os inicios, queremos saber como empezaches ti no mundo do fútbol, vimos por aí que estiveches na canteira do Depor, pero non temos o dato de cando empezaches, como foron eses inicios co balón. Foi no teu barrio, Monte Alto? Sí, correcto, foi no meu barrio Monte Alto, ali hai un parque que se chama Curros Enríquez, ou Campo de Marte, tamén chamado, que dá o nome tamén un pouco polo clube e tal. Aí foron os inicios, non? Moita calle, moito fútbol, moito balón, moito aprender, e así comezamos, a verdad, collendo esos recortes que che dá a calle, esos baches, esos bancos, esos árboles, esa percepción, eso é o que che dá o fútbol de verdad. Sí, efectivamente. Aí naceu a maxia. Por que te chaman a magia? A maxia saiu un pouco en juvenis do Deportivo, que nos facía unha entrevista o Depor Sport, un periódico que hubo fai anos que levaba o tema do Deportivo, das categorías inferiores e todo. Bueno, en xeral tamén tocaba outras cousas, outros equipos. Aí, pois, fixeron unha entrevista de cal sería o meu xogador preferido, ou que mezcla farías, non? De varios xogadores. Eu, pois, escollín varios xogadores e despois dixen que Almiña, que é o meu ídolo, pois que un bo xogador, un xogador perfecto tiña que ter algo de maxia, non? Entonces, entre un pouco de risa e un pouco tal, pois quedoume así o Quedou a magia. O tema da magia, eu tamén axudaba un pouco, a verdad. Co que facía no campo, non vamos dicir que non, e quedou así a cousa. Despois sí que, a verdad, moita xente do fútbol de moitos anos chamame maxia ou mago, ou refírense a mí así. O mago de Monte Alto. Sí, o mago de... Bueno, tamén está aí o Luis Suárez tamén, que... A Luis Suárez é de Monte Alto? Sí. Non sabía, non teña ese dato, Sí, Luis Suárez é de Monte Alto. Entonces tampouco vamos a... Sí. Vaya broma. O segundo mellor xogador da historia. Aí podemos... Mellor que teu irmão, Óscar? Eu creo que non. Eu creo que meu irmão, sí. Está sendo humilde, Meu irmão, as capacidades que ten futbolísticas son moi boas. Meu irmán, eu creo que non chegou a niveles profesionais porque non tiña representante e tal, eso sempre prima un pouquinho a hora de que os equipos elixan e tal, na miña casa nunca fomos de representantes,
E meu irmán sí que era moi bo xogador. Aparte, é moi intelixente. E, bueno, todo o medio campo, despois toda a zona parcela defensiva domina a perfección. Cando estaba ben, pois moito mellor, claro. Pero non lle chaman a magia, Efectivamente. Eso sí que non. Bueno, hai cousas que fago eu que non as vai facer. Entón, como é que chegas a canteira do Dépor? Como foi ese momento de fichar polo Dépor? Xoguei toda a miña vida no Orillamar, que ora é rival directo do Marte. De feito, botáramos algunha bronca con do collín o Marte fai anos, os do Orillamar, os veteranos que, bueno, que levan ao club e tal. Joder, como non viñeches pa aquí? Viñen onde estaba, bueno, donde me chamaron e donde, sabes? E, bueno, tamén vivo moi cerca, os meus pais viven moi cerca do Marte. Meu pai foi socio do Marte desde fai moitos anos e tirei por aí de casualidade, non? Pero sí que o meu club de toda a vida eu nunca xoguei no Marte ata ahora en Modestos. O club da miña toda a vida é Orillamar, xoguei sempre no Orillamar. Algún ano derivaban cho Calasanz porque non había categoría no Orillamar e había unha especie de, bueno, de convenio, e xoguei no Calasanz, pero despois sí que hubo un momento que sí que me chamou o Deportivo cando empezaba juveniles e tal, e, bueno, chamado Deportivo, pues sempre hai que collela. hai que collela, claro. É o club tamén, que é o club onde son aficionado, onde o meu corazón é azul e blanco a nivel de un club grande, e, bueno, é unha ilusión que non se pode deixar pasar. É que espectacular esa xeración, Juan Domínguez, Hugo García, David Añón, Juan Carlos, David Rochela, vai equipazo. A verdad que sí, era un equipazo. Era un equipazo, gañamos a Liga, que era unha liga onde estaba por Sergio Canales no Santander. Era un pouquiño máis xoven, pero era unha máquina. Non sei se andaba Iván Volado no Racing de Santander. Bueno, o Celta estaba Joselu. Mítico. Estaba Joselu, despois no Sporting de Gijón tiña vos xogador, estaba José Ángel, lateral. Mítico, Cote, sí, non? Sí, Cote. Que se rayou, Que ¿no? se rayou. Sí, rayouse. En xeral había vos equipos, pero nós tiñamos un equipo. O que tiñamos nós tamén é que, aparte de xogadores que despois foron profesionales, é que o que había no banquillo, o que quedaba descartado era moi bo tamén. Entonces o fondo do armario era tan grande que a verdade é que calquera que salía facía o ben. Tes algunha anécdota desa época, por exemplo, que nos contabas antes de que gañades a Liga, ibades gañar en Amadroa? Sí, bueno, esa é moi boa. Esa aí o Celta estivo así pillo, pero non sei ben. Aí íbamos gañar a Liga Amadroa e puxeronnos un partido que ao final gañamos a Liga na Amadroa. Pero íbamos a gañar un pouco antes, non? E o Celta puxo un partido, recordo, ás 10 da mañán, que eso é un pouco jorobado, non? Así un pouco estrategia, non? Porque ir desde a Cora sales desde Coruña, etcétera. Porque esos días parece que, bueno, había bastante niebla. Na Madroa sempre había niebla, así pola mañán a primeira hora. E había unha néboa que non se desplazara esa Televisión de Galicia, porque, bueno, era un pouco Xuvenil División de Honor, xogábamos un pouco a Liga os dous, e xogaba José Lunes e Celta, tiña o Celta, tiña moi bo equipo tamén. E había néboa e suspendeuse o partido. Eu creo que tamén foi un pouco buscado. O Celta non quería xogar. Tiña ese medo de que sí, que non gañen aquí a Liga e non la celebran aquí nos Fociños. Ca mala sorte que tivo o Celta, que semanas despois sí que fomos a xogar o partido e pinchamos un partido entre medias, que non solíamos pinchar, a verdade, éramos un equipo bastante fiable, bastante bo. Pinchamos un partido entre medias e volvimos con a opción de gañar a Liga na Madroa, se empatamos, creo que a ceros. Pinchaste esa aposta, Óscar? Non. Bueno, non recordo, a verdad, pero non creo. Éramos moi super competitivos. Aí non quería perder ninguén. Ao final acabamos celebrando a Liga na Madroa 0-0. A ver, quedáramos no campo de artificial e celebramos ali a Liga. Temos ali fotos ca bandeira do Dépor. Aí, bueno, un pouco. Están por aí as fotos, sí. Sí, pode ser que teña algunha por aí, sí. Menudo documento. Sí. Ca bandeira do Dépor, todos, pois, onde pon aí está bueno, a Madroa ou aí temos aí a foto ca bandeiriña e tal, sí. A joder. Quedará un pouco por recordo, a verdad. A veces busco e tal e pero bueno, digo, que ti non odias ao Celta, non? Non. Eu son, Odio non. Non, a min Aspas, por exemplo, xa me encanta, a forma que tivo sempre o Celta de traballar a canteira encantoume. Os equipos que tivo o Celta todos estes anos, hubo equipos que me gustaron moito tamén. Son seguidor do Dépor e eu son do Dépor a muerte, pero odiador do Celta, non. Algúnha outra anécdota desa época en juveniles? Non sei se ti destacabas daquelas moito ou se había outros que destacaban máis, como era? Sí, destacaban máis outros. A ver, eu era un xogador diferente. O sea, refírome, o que tiña eu creo que non o tiñan os outros compañeiros. Media punteando, non? Sí, media punteando, que sempre xogaba na final na banda, pero bueno, sempre me iba po medio e facía cousas que non facían os outros compañeiros. A magia. Sí, ou pases picados, ou pases sin mirar, ou pases moito pase de exterior, cousas que os outros técnicamente eu creo que non estaban
o nivel que eu daba, pero despois eran outros xogadores que tiñan outras cousas. David Zañón na miña posición, Dani Bea, que para min era o mellor xogador do 89, que era o capitán da selección galega tamén. Coincidiches máis adiante con el. Sí, tamén, moi bo Xa amigo falaremos. meu. Despois estaba Chirri tamén, que un xogador que era moi bo. Luis Ángel, que despois cos Somozas tamén fixo moi boas campañas, que sí que técnicamente Luis Ángel era moi bo. De Luis Ángel Teñemos- falan maravillas, Es que os extremos éramos eses. Eu era suplente. Sí que cando faltaba algún xogador, sí que era o xogador igual 12 ou 13 que sempre podía participar, pero arriba había moita dinamita. Despois estaba Hugo García arriba. Había moi bo equipo. Despois sí que acórdome unha anécdota moi graciosa que sempre me recorda Juan Domínguez cada vez que me ve. Que eu dicía Juando, sí, que eu decía entrábamos moitísimo en pretemporada, que era terrible. Un día dixo Devesa que había de entrenar tamén pola tarde, non estaba así previsto, creo. José Luis Devesa, que era o entrenador. E dixen, a ver, Devesa, que non me coñecen no barrio os rapaces, joder, que nos sen pasar por ali, sabes, entrábamos moito. Juan Domínguez sempre me dixo, joder, cando xistes a Devesa que entrábamos moito, que non che coñecían no barrio, e eu, é verdad, joder, non salíamos da Begondo. Bueno, ao final merecía a pena, a ver, éramos... A experiencia de estar no Depor. A experiencia, os xogadores eran moi bons, era unha proyección moi boa para despois, pues, todos acabamos mínimo en segunda B, eu creo, e dai para. Sí, non? Dese equipo... Todos tocamos segunda B, os que quixeron un pouco máis, os que quixéramos un pouco menos, pero A antiga segunda B que era outra Que era unha cousa, bomba, era unha bomba. Sí. Eso. Aí había un nivel, Sí, a xente cando me pregunta si ata onde chegaches a segunda B, pero a segunda B de antes. Claro. Digo, Claro, é que era outra cousa. Era outra cousa. Entón, o primeiro, pasamos xa a senior. Ese primeiro ano senior vemos que vas para precisamente Orillamar, non? Xogas un ano no Orillamar, en Sí. primeira autonómica. Sí, pode ser. un pouco así enfadado, non enfadado, pero Sí. bueno, eu creo que o Depor naqueles anos non facía as cousas moi ben. Comentaron algunhas persoas. Sí. Sí. Bueno, eu rayeime como cote. Non é que me rayara, pero bueno, sí, non sei, tiña ofertas de terceira boas. De feito, tiña un Montañeiros que creo que ano seguinte subiu a segunda B. Non era mal, Sí, que anos despois bueno, tiña moitas ofertas. Pero nada, non escoitei a nadie, como sempre xoguei a Orillamar, pues era tamén unha forma de devolver, pues a confianza. a confianza de que, bueno, foron onde me formaron e fun para ali, fomos cun bo equipo con xente do Calasán de División do Honor que estaban juveniles, que tamén tiña moita capacidade, David Piña, que agora está tamén comigo no Marte, vos amigos, Hugo Rodríguez, que tamén foi que era o lateral dereito de División do Honor do Deportivo, titular indiscutible, que tamén pois acabou fora do Fabril ou tal, e tamén fomos para ali por Orillamar e tiñamos o Baby Orilla, chamábase o Baby Orilla porque éramos era moi raro daquelas que era unha primeira regional moi boa, Claro. que estaba o Mesón do Vento, estaba Arteixo, Ostras, estaba equipos que despois chegaron hasta a terceira, o Mesón do Vento Como e foi tal. ese ano, Óscar? Ese ano fomos campeón de inverno, Hostia. e despois as últimas 10 jornadas pegamos un baixoncillo e acabamos cuartos, quintos, pero Joder, pero bueno. foi puidemos, creo que ascendían primeiro e segundo, despois había algunha promoción, non me acordo ben, pero a ver, había equipos moi bons tamén. Sí. Bueno, entre un pouco que éramos moi xóvenes, algunha baixa que tivemos, ao final, acabamos un pouco pecando o pato de novatillos e Suele que pasar. tampouco había objetivo de subir a preferente, sabes? Pero claro, o equipo era bo e Estaría guai, fomos riñando. Acórdome, Orillamar en preferente? sí, estivo unha vez. Unha vez. Unha ou dúas, pero unha máis reciente sí que estuvo. Estaban os gemelos, que ahora son os gemelos de Orilla, míticos, ali en Coruña, que ahora son os axudantes do primeiro equipo. Non sei se estaba Nico de Fútbol Playa, a selección española, que tamén tal, había bons xogadores. E algún xogador ainda quedou, bueno, despois os gemelos foron con nós, quedaron despois para ese bo ano que fixemos tamén estaban eles. Sí. Costou o salto a senior? Ou moito cambio? Porque ou iba sobrado, como foi ese ano? A nivel goleador, por exemplo? Porque, joder... A nivel goleador, ese ano xogábamos 5-3-2, xoguei no medio. A ver, eu son media punta. Sí. Digan o que digan todos os entrenadores do universo. Media que me punta dan igual, clásico, se lles de mando un toda a mensaxe vida. a todos que levome ben con Son casi un todos, pero eu son media punta. E despois pasaron unha banda porque, bueno, ao final... O fútbol evolucionou a iso. É porque é moi difícil xogar en banda tamén. Entonces, eu entendo ben o xogo de banda. A min gustame moito o fútbol, entonces sempre ando dando a cabeza, ando lendo libros, vendo entrevistas, vendo historias. E dende pequeno sempre me chamou moito a atención. Entonces, pois bueno, eu creo que
aprendín a xogar como en todas as posicións, ou en casi todas, sobre todo as de parcela de medio campo hacia arriba. Claro. Que se teño que xogar de lateral xogo igual. Pero entonces sí que acabei xogando moito na banda. Pero ese ano sí que 5-3-2 no Orillamar xoguei de medio. Foi un bo ano. Non me acordo datos, pero metín bastantes goles. Xogando de medio. Sí, Xogador, de medio ofensivo. Era o medio ofensivo do equipo. Incluso 5-3-2 acabei xogándose como de segundo punta tamén ás veces, cando faltaba alguén tamén. Bo ano seguro que fixeche. Sí, fixemos, Porque despois... Porque despois xa directamente salto a terceira co Cerceda. Aí co Cerceda había un convenio. Fixeron un convenio, sí. Orillamar Cerceda? Orillamar Cerceda. Antes que o de... no, perdona. Iba a decir de por Cerceda, pero non houve de por Cerceda. No, Foi de por Lugo. O sí. sea, Cerceda Lugo. Cerceda Lugo. Cerceda Lugo, sí, anos despois. Hubo un convenio Cerceda co Orillamar. Eu creo que tamén o Cerceda sabía que aí íbamos unha camadilla boa do 89. Bebe Cerceda. Sí, Querían sí, pescar, sí. ¿no? Pescaron. Despois de esa temporada fomos bastantes dese equipo a probar no Cerceda. E quedeime eu, e ao final quedouse Josito Castro, que viña dos juveniles do Depor, creo, que era un ano menos que a min. Quedouse Josito. Despois, ademais, sí que non... Algúns foron ao Val, outros foron ao Mesón do Vento, David Piña, Hugo Rodríguez, veo o fillo de Agulló, tamén que ahora está no Arteixo, Pablo Agulló, sí. Ese ano tamén me viñera a probar, que íbamos xuntos. El era un ano menos, tamén. Sí. Quedáranse comigo e con Josito Castro. Sí, Que unha terceira división dun nivel moi alto, tempada 2009-2010. Temos por aí apuntado compañeiros teus, Christopher o porteiro, Antonio López, Juan Cabrejo, Felipe Rodríguez, pero eran veteranos xa, ti aí como... Sí, eu... Antonio López xa veterano aquela. Antonio López increíble, Antonio, amigo. Este ano ao final sí que non, creo que medio retirouse. Non está xogando, non? Está xogando? Creo que non. No. Falaban aí, eu sempre manexo moita información. Por eso Silva... Silva... Iba po Betanzos ou non, eu creo que non está xogando, pero xogará porque o tío está espectacular, increíble que como bestia. está. Como cheguei a Cerceda fai 18 anos, está igual. Facía voltereta xa para celebrar os goles. Facía de todo. A verdade é que ese equipo levo no corazón porque chegas con 19 anos que cheguei eu, como me acolleron, como me coidaron, como o que me aprenderon, foi con 20 niños, claro. Con 20 niños, e eu acórdame, vou contar unha anécdota que teño moitas. A ver. Conta. Son as mellores. Sí, eu iba a facer a pretemporada co Cerceda, chamaban do Deporté. Creo que fora o mister Rubén García, o mister que tiñamos no Marte o ano pasado ao principio, que ao final foi po Monta e tal. Rubén, claro, sabía como era eu, que era eu cando era joven era de dar titulares terribles, o sea, terribles moi Esperemos que hoxe estes á altura. Sí, seguro. Acórdome que eu iba con un amigo meu que está ahora tamén axudando moito no Marte. Íbamos no coche. E falando, chamoume, falando, e meu amigo, a ver, que corte xa, que non sei onde íbamos, pero que estou cansado xa da conversación, sabes? Eu pensei, dixen, poulle dar un titularazo e que nos corte unha vez, que temos que facer por aquí, non sei, era bravo así, íbamos facer algunha falcatruada por aí polo barrio e tal. E acórdame que lle dixen que hai recorte de período que teño na casa. E me preguntoume, e quedarás ti, o sea, confías en quedar, estás a prova? Eu xa lle dixen, mira, a menos que haxe un Pelé un Maradona, dos que íbamos a probar, que bo titular, tío. Dos que íbamos a probar, ou bueno, non sei como se interpretou, espero quedarme. Titular. A menos que haxe un Pelé un Maradona, quedo. Palabras que máis quedarei en Cerceda. Que sobrado, Ostra, queríanme matar os primeiros días. Sí? Querían a por ti completamente. Os veteranos. Non queríanme matar, pero bueno, algún creo que non, algún non o tomou moi ben. Era outro rollo. Era outro rollo. Eu cando hablo cos meus rapaces de 18 anos do Marte, digo, madre mía, se estiveredes antes no pues safomo un pouco Xaco, que Xaco estaba no Cerceda, Xaco xogadorazo tamén. Xaco viñera do Orilla, coñecíame ou tiña, sabes, sabía quen era e tal, e Xaco tamén por Monte Alto, por esa zona tamén controlaba moito e tal, e xa sei, cando cheguei ao vestuario, non me acordo exactamente, foi moitos anos, pero colleu me dixo, porque algún dicía, andaba falando eu escoitaba que andaba, este foi o que dixo tal, ou algo así. Xaco, este de Monte Alto e de Orilla, así que respeto. Nanai, hostia, gracias e tal. Joder, e esa primeira tempada queda de segundos, ademais, despois
Detrás do Fabril, por certo. Sí, Imagino sí. que un Fabril no que estarían os teus compañeros. Estábamos Sí. meus compañeiros, sí, casi todos. Sí. Había algún máis maiorciño, tal, igual estaba Dani Rodríguez, non me acordo exactamente, ou algún de un par de anos máis ou un ano máis, pero estaban todos os compis, sí. Era un equipazo. Pero o Cerceda que era un equipazo. Claro, que o Cerceda era unha locura. Que non ascendedes, pero ese segundo ano Manu Barreiro e José. É que vaya dupla, Es que era imposible. Souto, mítico Souto. Dani Bea tamén está, segundo ano veu Dani Bea tamén. Había un equipazo, Rodri Veiga era boísimo no medio campo. Manu Tío, pero Castiñeira. esa- Manu Castiñeiras, Mariño. Era unha Rodri selección. Veiga. Por Rodri Veiga era boísimo. Sí, non? Era boísimo. maquinón. Sí. E esa tempada, claro, que hai auténticos transatlánticos tamén, porque era un terceiro co Racing de Ferrol, Sí. co Club Deportivo Ourense, que lle Gañamos a Liga, non? 10 puntos ao segundo. lle Exactamente. 10 puntos ao Sacadeslle segundo. 10 puntos ao segundo, que era o Racing de Ferrol. Sí. Nada, aquilo era unha festa continua. Pero non ascendedes, non? Non, porque tocarános o Llagostera, que acabou en segunda, pode ser? Sí, sí. Sí, además, Sí, sí. poucos Ahora son anos as- despois. A ver, o sorteo foi moi malo. Despois cambiamos o entrenador na última xornada. Que en Cerceda sempre han de tomar decisións. Ou na última ou nas 5 últimas. Mira, nos 2 anos que estivo en Cerceda, perdón, no primeiro ano cambiouse o entrenador na última xornada. Suso Moure veu Nacho Pacios. Na última. Por que motivo? Non Motivos sei. persoais. Non sei. Non sabes? Barullos. Había cama no vestiario. No, Eso non. non. O que Cousas pasa é que, bueno, directivas. sí, equipos que íbamos tamén unha capacidade de hostia, eu creo que tamén a directiva decía, pues, vamos con igual un pouco de desidia a fase de ascenso. Enfacíase, bueno, un pouco de todo, un pouco, non Eso é sei. raro, Mira, non se ascendeu eses 2 Sí, anos. e despois Nacho Pacios creo que estaba no segundo ano que gañamos a Liga, acabou Manolo García entrenando ese equipo que gañou a Sí. Liga. Non me acordo a xornada, pero igual a falta de 5 ou 6 jornadas, que xa estábamos prácticamente. E veu Manolo, tocou nos Agostera, que tiña un equipazo, que acabou subindo a segunda, eu creo. Que non lle sabe xogar en campo artificial, que tiñan. Sí, E despois sí. tocou nos San Sebastián dos Reyes. Buah. Que acabou xogando en segunda vez sobrado, co dianteiro fichou no Córdoba que chamábase Patiño, que metera 3000 e pico goles. E bueno, tocounos aí un... Que pena, Sí, o 3-1 palmáramos na segunda, o Llagostera metémonos un repaso na ida na volta. Despois en San Sebastián dos Reyes sí que Manolo García fixo aí unha gaiteirada un pouco ali en San Sebastián dos Reyes, puxo a José na banda esquerda, Xaco de falso 9, Manolo Barreiro no banquillo, tal, Como era esa dupla? Manolo. No, é moi bo tío Manolo, Sí, Quentouse aí. Sí. Despois 3-1, acabamos metendo no último minuto Bautista de cabeza e meteunos un pouco na eliminatoria. Na volta 1-0, gañamos, pudimos meter, eu creo que na volta merecimos empatar, o sea, empatar a eliminatoria, pasábamos por o valor doble. Sí. Fallou Souto unha vaselina, acórdome ao final, así media vaselina, fallamos moitas. O sea, na volta merecimos pasar, pero levábamos aí o 3-1 de non puido ser. Esa tempada tiveches que dar un carro de asistencias, porque entre José e Manu Barreiro... Cuidado. Sí. Entre a primeira e a segunda, máis na primeira igual, porque na segunda sí que jorobaime oís, rompín fibras en algún, non xoguei tanto como na primeira. Na primeira foi terrible. Na primeira púxome Suso Moure de titular no primeiro ano. Púxome de titular o primeiro partido e perdimos co Pontevedra B. Bueno, xa salto de temporada anterior, pero que acórdome das anécdotas e tal. Sí, ti dalle. E me dixo Suso Moure, porque sí, sempre foi medio baguete para correr e tal, sempre iba cos veteranos detrás de todo, con Xaco Cabrejo e tal. E púxome titular o primeiro partido e perdemos. Estábamos dando as voltas ao luns para recuperar e tal, e díxome delante de todo o mundo: "Óscar", e eu que? "Vas moi atrás, non che vou poñer titular todos os días, tal." Eu, mocou, onde va? Bueno, nada. Xoguei suplente o segundo partido na casa, pero íbamos xustos. Salín, di 2 asistencias o tal, e despois xa era o lliño dereito de Suso Moure. Sí, señor. Pero sí, moitas asistencias. José Lu, Manu Barreiro. Como era xogar con eles? Metías un melón e era unha asistencia, sabes? Metías calquer cousa, era unha asistencia. A mí pareceme tremendo que se xuntaran Manu Barreiro e José Lu, unha locura. A mí eran máis ou menos novos daquelas, Sí, que, joder. Barreiro viña rebotado Zamora e José Lu do Teruel. Aparte eu iba moito con eles na habitación, cando había desplazamentos de fases de ascenso. Personajes eles, ou tiñan que ter máis de ti, ou como era o tema? No, personajes, pero no bo sentido, moi boa xente. Eu como Manu Barreiro sí que mantive moita relación, moitos anos. Despois coincidimos no Pontevedra, que medio foi por el.
Iba moito a Santiago, quedaba a dormir a súa casa. El tamén viña moito a Coruña, tamén cando saía. Manu Barreiro por Monte Alto. Sí, por Monte quedaba moito, moito, non, pero a veces quedaba na miña casa, tal, e tiño moi boa relación. Agora perdeuse moito porque ao final, claro, cada un o seu, fillos, non sei que, Claro. xa non vais a ningún lado a propósito, xa, bueno, pues cada un Falas está de ao seu. fillos, Óscar. Sí, Dilo por ti. fillos el. Bueno, eu xa me toca, pronto me toca. Xa me están apretando as tuercas. Exclusivo aquí. Xa me están apretando as tuercas, pero non, de a luna de miel viñemos. De momento 2. Sí, está a gata, bueno, máis a gata que temos na casa que dá bastante leria, que é máis revoltosa que tal, Como se chama a gata? Aria. Bon nome, por Arya Stark. Sí, bueno, por Aria está así, gustoume sempre a min gustoume Xogo de Tronos, gustoume o personaje de Aria. Sí. Non me pon Bueno, pon a pero- gatiña, Cadroulle. gustoume o Aria. nome, sí, gustoume o A verdade nome. que está ben. E despois que, porque ti fas as tempadas a nivel individual tamén, non encendes a segunda B, pero Sí. chega a chamada do Montañeros, pode ser? Chega a chamada do Segunda B. da Montañero, sí. Entre medias, sí. Que pasou aí? Entre medias tamén chamáramo Lugo, cando estaba no Cerceda. Oh, Estaba aquí que se tían. Claro. Pero claro, aí hubo, non sei que pasou exactamente, porque o Cerceda portouse moi ben comigo sempre. Sí. Moi ben. De feito, cando empecé a xogar, cando era cativo, pois tiñas X soldo, vale? Sí. O estipulado por unha persona pois, de 18 anos e tal. E así que destaquei, hubo un par de chamadas tal, aos poucos Mellora meses, de contrato. mellora, sí. O contrato, se pode dicir contrato, Sí. evidentemente, o que o Cerceda sempre se portou moi ben. De feito, chamoumo Montañeiros, que estaba José Ramón de adestrador, e o Cerceda quixo que me quedara como fora. En Tiña terceira. unha reunión con sí. Nando, que chegaba ao Cerceda, Nando xogar no Deportivo, Sí. Sí, sí. co Presi, co meu pai e tal, pero dixen, mira, quero xogar en segunda B, Claro. a ver ata onde podo chegar un pouco, por así dicilo, e por eso tamén se fixo o tema de Montañeiros ao final ao da casiña Ao lado da tamén casa. e tal, sí. non tes que andar pois viaxando nin desplazándote no sentido de irte fora de casa, que eu sempre fui moi caseiro. Sí. Porque, de feito, non o contei antes que me olvidei, pero cando estaba no juveniles do Depor, antes de acabar a liga, fun a Finlandia, chamoume un equipo de ali, por medio Hostia. aí sí que tuve que ir con un representante, non firmei con el, pero levoume el. Veu Sí, meu pai comigo, porque eu era un cagón. Claro, é que Finlandia No, fai frío. O Inter turco, Ah, sí, mítico. ahora que recordo, que daquelas Eso xogaba é moita, Europa, non? daquelas xogaba champísimo, ganaba a liga. E fun, e era moi caseiro, non? Veu meu pai comigo. A E ver. quedábame, facíame un contrato da hostia. Son decisións tamén, non? Sí, facíame un contrato da hostia para ser un chaval de 17 anos, ainda non tiña 18. Pero era un cagón. Dicían, E Óscar aparte o de Magic. Sí. Óscar Magic. Madre mía, eran flauxiños, Sí. Xogamos Facías carreira, Óscar. Xogamos, sí, coño. Joder, puxeron o contrato encima da mesa os 2 días ou así. Acórdome. E decidiches? O representante era medio así mangantiño e tal. E ese día collíanme, estaba meu pai, eu, outro que tiña representado, imos cenar fora. Vale, imos cenar fora. E collían o outro chaval que tiña, collían a mí. Plantou nos os contratos encima da mesa e tal, e o tío estaba contentísimo. Iba a levar tamén a súa tal. E pillou tal melopea e tal, Hostia. que non apareceu no hall da entrada. Meu pai foi á habitación a collerlle aos embarques porque perdimos os avións para volver a Coruña desde Finlandia. Meu pai traballaba o día seguinte. Claro, meu pai veu porque lle dixen, papá, ven comigo, que é un cagón. Son Sí, de sí. barrio, pero daqueles A era ver. máis cagón. Era cagón. Sí. A ver, Tiña 17 medo. niños, tal. Sí, sí, Bueno. veu comigo. E despois, gracias a Dios, que no aeroporto de Turco había un chico que hablaba español e nos colleu todas as escalas posibles. Hostia. Para que volvéramos pois no día, ainda que fora máis tarde, pero Ostras. sí, Ahora sí, entendemos por que non tiveches representante. porque non tive representante. Vaya trauma. Tampouco a mi padre lle gustaba moito. Pero eso tampouco axudou. Claro. E despois tamén se entende tamén un pouco porque eu non quixen xogar tampouco máis arriba moitas veces por eso. Eu sempre Porque tiña, eu de fora. eu hubo anos que tiña ofertas de filiais e tal, de segunda B. E nunca quixen. Algún podemos falar. Tío. Sí, Tenerife B, acórdome. Moitas veces tamén os do Cerceda non é que me axudaran, pero chegabas yo o run de, bueno, pues sistemas que tiñan de oxeadores e tal, e
e había, sempre tiñan, pois Cabrejo tiña moitos contactos, non contactos que lle preguntaban, este chaval e tal, e moitas veces hubo así algunha cousiña. Tenerife B, Osasuna B, acórdome que estaba Lecumberri por ali, que era moi amigo de Cabrejo. Sí. Oye, Cabrejo, hostia, falamos moito deste chaval, eu creo, sí, eu creo que Que chaval. ti naquel momento E ao con final, 20 e pico, sí, aparte 20 poucos. Sí, aparte era delgado daquelas e tal. Despois sempre se me tildou de rechoncho e tal. Pero sí, andaba ben, a verdade, andaba ben. E despois sempre quisen quedarme un pouquiño máis na casa. Aí no Montañeiro segunda B era perfecto. Montañeiro segunda B na casa. Como sí, Dios. Coincidimos na casa, que era unha boa Menudo equipo, oportunidade. Rubén Sí. Rivera, Buf. Herbert, Romay, Cano, Adri Cruz, Jimmy. Que tal con Jimmy, Moi ben, un fenómeno. Jimmy top. Fixemos moitas migas. Normal, ¿no? Sí. Salíades moito por Coruña. Jimmy iba moito por Coruña a salir. Sí, salimos por Coruña. E con Jimmy eu fixen moitas migas de ir por aí. Joder. O sea, de ir por aí, íbamos a Santiago, acórdome un día, gañamos, perdimos a final da Copa de Diputación, pero gañamos as semifinais contra o Cerceda. Era a festa do Albariño. Fomos de Cerceda directos a Cambados no Forest Core que tiña Jimmy, que non sei que muñeco tiña aí como atrás un muñeco, non sei que tiña, me acordo. Fomos os dous. Dinos moito que temos que traer a Jimmy aquí. De Cerceda, Jimmy un fenómeno, aparte un xogadorazo. Fomos, acórdome desa anécdota, fomos a Cambados os dous. Igual o partido acabou tarde, porque era mítico partido en Brao, 6 da tarde, que ainda poñían tarde porque hai luz. Xogáramos contra Cerceda, gañáramos e fóramos os dous pa Bebendo Cambados. viño, no coche. No, coche fomos, eso sí, cando chegamos ali acabou o seu conto. Acabou o seu conto. Pillaste ali un sitio para dormir ou... Non, no coche de Jimmy, dormimos. Un clásico. Que recorde eu, sí. E logo o día seguinte entreno de recuperación. E logo o día seguinte, creo que domingo librábamos, despois sí co luns sí, pero bueno, o domingo costounos vir pa Coruña. Andábamos un pouco. Ese ano Sí. eu marchei a mitad de temporada. Sí, correcto. Pero que tal en marchei. segunda B? Máis esa mitad de tempada ou Pontevedra, pero que tal en segunda O B? mellor que me pasou. Sí? O sea, a nivel futbolístico, o sea, fixen boas migas tamén con todo o mundo fixen boas migas, pero ali sobre todo con Iago Iglesias, por exemplo, teño moita amistad con el. Aprendí moito. Moisés Pereiro, Iago Iglesias, Pablo López de central, o que é entrenador do Sí, que despois Rubén coincidís Rivera, con él. sí. Cos rapaces xa os coñecía, Herbert, Romay, Cano. Encima esa segunda B. Porque Didi, quen andaba por aí? o Lugo do ascenso aquí que se tien con Belfort, Belencoso, Manu, Pita, Sebane, o Castilla do, creo que fixeran récord de José, puntos ou non me Carvajal. acordo. Sí. José, Morata, Carvajal, Joselu Mate. Joselu, Cherisev, Os Fernández. Juanfran Moreno, Pedro Mosquera, que era coruñés, ¿no? Sí, O sea, é sí, coruñés. Coñecías a Pedro Mosquera persoalmente? Non. El pirou moi novo. O coñezo de pequenos de... El que empezou no Galicia Gaiteira. Non teño nin idea. Creo que no Gaiteira. Mira ti, Estaba Pedro no Galicia Gaiteira, que é un clásico aí de Coruña tamén. Eu coñecía de cando antiguamente había unhas escolas deportivas en Coruña que xuntaban os que querían ir de cada equipo. E outras veces tamén sí que facían un poquinho de selección e tal, depende do día. E entonces aí xuntábamos varias idades, 88, 89, 87 e tal. Ele é máis novo que ti? Ele é máis maior. Un ano máis. Recordo de entrenar con el cando éramos pequenos, que xa era boísimo e tal. Claro. Estábamos aí, sí. Vaya segunda vez, sí. Sí, Tenerife estaba, Albacete. Buah, Albacete, sí. Que algún recordo, algunha anécdota, Óscar? Porque ti xogabas moito. Non, eu xogaba pouco. Eu xogaba pouco, recórdome, sí que fixera moi boa pretemporada porque foi un ano no que a xente non andaba moi fina, o sea, o Montañeros viña de facer cousas octavos, sextos ou cousas así, non sei se Copa de Rei incluso. Ese ano foi un ano malo, o sea, foi un ano, non salían as cousas. Sí. Non salían as cousas. E sí que ao final teño oportunidades, xogo algúns partidos e sí que xogo. Acórdome José Ramón, que foi o que me ensinou moitísimo, a entender os xogos, ensinoume José Ramón. Pero moitísimo. Competías ao máximo. Cando eu marchei do Montañeiros para Pontevedra, dixen José Ramón está loco, porque José Ramón ensiñate cousas increíbles. Espacio, tempo, superioridades, cantos hai aquí, cantos hai ali, por onde tes que ir, por onde non, que tes que facer. El dache como as solucións de unha especie de tipo de cousas de ver o fútbol que eu comparto. Non as compartía daquelas porque dixen, José Ramón está loco, está tolo. Pero despois cando marchas do lado de José Ramón, dis, como boto de menos a José Ramón. Claro.
Despois o recuperei con Pablo López cando nos entrenou as Pontes, porque era tamén dese estilo, despois Pablo López o trasladou de entrenador. Ahora no Racing, Sí, claro. Ahora non o vi moito no Racing. Ahora tamén, sabes, pero por exemplo en Terceira, que pasa? Que en Terceira cando nos entrenou Pablo López, esas Pontes que xa falaremos máis adiante igual, Sí. era un equipazo tamén. Sí. Entonces, hai que ter tamén mimbres para facer esas cousas, pero José Ramón sí que ensinoume cosas moi importantes que ahora creo ferventemente nelas a nivel futbolístico de xogo e todo eso. Despois eso, comentábamos, Óscar, que a mitad de tempada, pois non sei, ao mellor porque non tiñas tantos minutos, chega a oferta do Pontevedra en Terceira, pero o Pontevedra non sei como se deu e por que decides ir ali. O Pontevedra sí que empezou a ter minutos, de feito eu creo que iba a xogar máis. Bueno, máis non sei, porque marcha José Ramón. Marcas un gol no Montañeros, non? En segunda B. Marco un gol, non me acordo do equipo, tío. Que raro que non te acordes. Sí, Langreo. tío, eu creo que sí, era de Asturias. Non sei se Langreo ou... teño dúdas, gañábamos estaban fatal ese día porque tiña un constipado, de feito pedín o cambio porque se dixen a José Ramón antes do partido xa lle dixen estou fatal. Tiña un constipado, estaba jorobadiño. Mira ti. E despois pedín o cambio no 55. De eso sí que me acordo, pero do equipo non me acordo ben. Me acordome que foi unha xogada un mau a mau un pouco largo e fixenlle unha pecadiña pequena. Clásica, O flu game, Acórdome da celebración, porque foi cando desmayara Lopetegui na... Hostia, na que, sexta. A ver, que non foi unha broma con desmayo non tal, pero fora cando a desmayara, eu creo que fixen así unha especie de desmayo. Bueno, pues a ser la tele. ¿No querías sorpresas? Sí. Ai, Pois sí, Sí, e despois señor. marcha José Ramón. Eu que estaba moi tal con José Ramón, dixen, pois mira, hubo unha reunión ese día no Montañeiros que eu acabei entrando de último e iban falando con cada un. E a min falaronme, díxome o presidente, antigo presidente Fausto, mítico Fausto, díxome, queremos que te quedes, porque, bueno, aparte eres un xogador que tamén en Terceira, bueno, a fatídica que pensaban estaba... xa que... Tal, e aparte eres un tío acojonudo, tal, que a xente crete moito, tal. Vale, voume pa casa, levántome o día seguinte, tarde, 25 chamadas de Manu Barreiro. Bueno, 10 chamadas raras, de números tal. Manu en Terceira aínda, Manu no Pontevedra. Eu, último día de mercado era. Porque aparte había mercado, daqueles, había que cerrar antes das 6 da tarde, non sei cando. E Manu Barreiro chamando e ti. Levántome, sí, tarde, porque a reunión do Montañeiros forase moi tarde, eu como son moito así, ide entrando vos, e iré, vou de último, non pasa nada. E fun de último casi. Collo o teléfono, que pasa, Manu? A ver, que fai nos falta un banda ou un da parte arriba, quero que veñes, queremos que veñes e joder, estate chamando Milo, por eso te chamo, porque non me colles o teléfono eu estaba dormindo, tío, unha reunión onte, queren que me quede no monta, pero bueno, non sei, claro, despois xa empezas a sopesar xogar no Pontevedra. Cuidado. En 3 minutos. Non me Digo pouco ao meu broma. pai, que meu pai é un futboleiro da leches tamén, sí, non xogou así ningún lado ni nada, pero é un futboleiro, gustalle moito o fútbol. E os dous fillos que lle saleron, pois bueno, andivo por aí adiante, entre seleccións de fútbol sala, seleccións de fútbol grandes, paseo un pouco. Paseo moito. Dixo, hostia, os creo Pontevedra. Aparte está Manu, que en Cerceda fixemos moas migas, e xa dixen, mira, chamei xa habían falado co Monta. Porque eu, claro, desperteime moi tarde, non sei, ás 12:30 ou así ese día. E xa tiñan todo así, non arreglado, pero evidentemente eu se non quería marchar non iba a marchar, pero chamoume e me dixo, mira, Óscar, a verdad, porque claro, en segunda B é o máis parecido tamén un pouco ao fútbol profesional. Xa tes que para sair, os xogadores pois teñen cobrábase pasta. Sí. Os xogadores teñen que chegar a un acordo, firmar un bo contrato, cousas así. Sí. Xa non é, bueno, marcho de aquí, vou pa ali, como en preferente ou a veces en terceira, Sí. que pode pasar. Entonces, claro, mira, liberamos un salario, igual esta xente que lle dixemos que marchara non pode marchar porque non arregla ningún equipo. Ata nos ven ben a nós tamén. Sí, Claro. podenos vir ben. Aquí está a túa casa e po ano Deus dirá. Foi así, despois foi pois un pouco pois negocialo e veu un Milo Abelleira a entregar que di con Milo Abelleira na porta da Federación. E firmamos ali, entregamos toda a documentación, tiña que vir antes das 6 da tarde, si que chegamos ás 5:30, 5 e tal, e firmamos todo. E ali eu flipei porque tamén ali jorobáronse algún fichaje ali in situ que tiño Pontevedra, acórdome. Algún fichaje. Creo recordar, non sei, creo que fora Estefan, este dianteiro que despois foi o Boiro, Noia, tal. Pois creo que
non pon a mão, era dianteiro, creo que era Stefan. Era Pero bon, Stefan. non sei onde andaba, que o quería entrar non me acordo. E non se puido non se dar. deu. Eu sí que estaba ali, firmamos todo, Emilio, veña, mañán vou a entrenar. Sí. E así foi, Iba, despois... iba desde Coruña, collame Manu Barreiro, iba no tren, pillaba un bono, porque estudiaba aquí a carreira, collame Manu Barreiro polas mañáns e íbamos pa... Aquí refireste en Coruña ou en Santiago? En Coruña, perdón. Ah. Estudiaba en Coruña. En Vale, Coruña vale. carreira, iba en tren, collame Manu Santiago na estación, despois íbamos con Diego Peña, con David Nogueira, íbamos os 4 por aí. E despois empatades, o objetivo era o ascenso, era o Pontevedra, Sí, e sí. empatades a puntos curiosamente co Cerceda, co teu Cerceda. Sí. Como foi por ali o tema? Que tal pasaron? Que tal ti? A ver, pasaron moi ben, a verdad que era exixente, un público exixente, era un público que está exquisito normal, Sí. pero para min ir xogar a Pasarón Sí. era un soño. O sea, así que toquei estadios en segunda B, pero claro, non é mesmo xogar en estadios cada 2 semanas ou cada 5, porque tampouco en segunda B todo o mundo tiña estadios, Exacto. que xogar nun estadio cada 2 semanas. Total. Claro. Aquelo aparte, bueno, recién feito Pasarón, había un bo equipo, sí que estaba un pouco así medio desestruturado porque forase non sei quen, forase outro tal, estaba así un pouco, sabes? Milo tamén me facía un pouco, que gardo vos recordos del, un tío cojonudo, a verdad, e sempre facía un pouco tamén o que podía, tamén había moita presión contra Milo, e acórdome moito. Claro. Acórdome de facer algunha roda de todos así, Milo no medio, e decía Milo, insultádeme, rollo, porque era o que nos encontrábamos ás veces cando as cousas tampouco salían moi ben ali, que Entre tampouco... adestrade de vez tamén eso. Sí. Insultos, O sea, insultos para que a xusto xente din aguantara que- a presión, sabes? Xusto Así. detrás do banquillo, ademais, din que en Pasarón apretan a Cristo. Sí, a mí lo quemaban moito. Pero bueno, a mí tiña moitas tablas, Claro, claro. Pero bueno, a min, a verdad, tratáronme genial. O club era, estar no Grande. club profesional en terceira división. Claro. Era enorme eso. Era baldas de agua, piscinas ali para que tiveras co hielo, a túa Ostras. taquilla, as túas cousas. E ti con 22 aniños. Infraestructura top. Eu estaba dicindo, despois temos a mala sorte tamén de que, bueno, entramos en fase, que entramos aí tamén, apuraos, Sí, cuartos. e despois tócanos o Español B. Chao, chao. O sea, o peor, estaba Manu Barreiro na miña casa, Sí. porque celebramos un pouco pasar, Sí. despois celebramos en Pontevedra un pouco, cenáramos ali todos xuntos e tal, e despois sí que en Pontevedra a xente tampouco iba a salir moito, tomamos algo ali, pero despois dixemos, eu volvo pa Coruña, e Manu xa me dixera, se volves pa Coruña vou contigo, e quedamos ali, e tomamos algo tamén ali. Fomos pa mítica Santa Cristina, que abolou Manuel Pablo fai pouco, así en algún podcast, así, outro día algo. Sí. E fomos pa ali e bueno, fixemos a festa tamén, estábamos do Cerceda, que tamén os coñecíamos, moito equipo tamén de terceira e segunda vez, no? Sí. E bueno, o día seguinte quedou a dormir na casa e tal, e acórdome que estábamos comendo e tal na miña casa, cos meus pais e meu irmán e tal, e Manu, bueno, menos que non nos toque o Español B. E tocou. Boom. Que non nos toque o Español B, que non nos toque o Español B, bueno, malo será despois, non nos toque o Español B. Despois pola tarde librábamos e íbamos, creo que xogáramos un pádel e todo, non me acordo. Un pádel xa Con no alguén. ano 2011. Sí, xogáramos un pádel os 2002. dous. Los inicios. Creo del recordar, non me acordo, creo que formamos Inda un pádel Velasteguín despois. era unha... Íbamos a xogar un pádel, entonces bueno, quedouse a comer e despois quedamos un pouco, quedamos a ver un pouco, creo que botaban o sorteo daquelas en Marca TV, un Gol TV, alguna destes. Marca TV, sí, nesa época. Pode ser. Pode ser. Estamos ali na sala, Español B, ou non sei se era Pontevedra antes. Bueno, a ver, tal. Español B, e os dous. Non, joder. Thierry, Cristian Álvarez, non sei que, non sei canto. Tía vi. Aquelo era imposible. Buah. Tío. Era imposible. En Pasarón 0-0, creo. O árbitro aí comeuse algún penalti, non estuvo moi ben. Despois ali sí que perdemos, creo que 3-1. Gol en propia meta de Manu indo a defender, moi mala sorte, desplazouse moita xente de Pontevedra, pero es que era un equipo moi bo. Eles eran moi bons. É que eu recordo que Moi además nesa época Acabaron o todos. Español tiraba muitísimo da Acabaron canteira. todos xogando en segunda, primeira, todos. O sea, todos os que salieron dese equipo Pochettino foi- entrenando o primeiro equipo. fora. Moi mala Xa. sorte. Tiveramos as accións ali fora. E na casa sí, pero es que Falabas, Óscar, dos árbitros, que tal a túa relación cos árbitros daquelas? cos árbitros, cando era pequeno era moi pequeno, cando era xoven, era moi bufón,
moi bufón. Acórdome miña nai que me dixo unha vez Eu máis non- adiante, me dixo, Eu non che eduquei así. non, miña nai non me viña, sí, bueno, educar non, pero díxome que non volvía a ver. Miña nai non é moito de vir a vernos porque ponse moi nerviosa. Claro. Era de andar dando voltas con pipas e tal, porque ponse por se che dá unha patada e por se tal, cual. Meu irmán ida a ver máis porque meu irmán as daba a él, sabes? Pero Xa. eu que non daba unha, dábame moitas, díxome un día, No, volvo a verte. no te vuelvo a ver porque levantas as manos todo o rato, protestas ao árbitro, tal, mira, sacoume aí e ao final de ano cumplir a 2 ciclos, casi toda por protestar. Media punta ao extremo. Sí, era cos árbitros, pero así que pasas un pouco, vas cumplindo anos e dices, bueno, os árbitros están aquí para axudar, teño un chollo complicado. Bueno, al final tes relación con todos, porque Sí. cos de, en terceira pues, encontras a todos por aí, en Coruña tamén conocémonos todos, sí que algún día pues, podes, bueno, pecar un pouco, pero en líneas xerais hai que comportarse. Ás veces desesperan, Óscar. Ás veces, a ver, ás veces Todos nos equivocamos, somos humanos e sí, as pero pulsacións a mí. Sí, por eso, pero bueno, hai que respetar. fago un chamamento. Sí. Fago un chamamento. Falla Fago un chamamento aos árbitros, o sea, aos árbitros, a xente que sabes que teña Que se porte cos árbitros. Algún amigo vais a enfadar comigo porque hai algún amigo que é anti-árbitros. Nah. Pero non. Estivo a aquí verdad- Juan Sieira, árbitro de Monte Alto. Sí, señor, sí. Bo árbitro. Sí. Además de Monte Alto. Bo chaval. Sí. Que che iba a decir? Pasamos xa a tema Vilalbés. É que logo pasas aí ao Racing Vilalbés e tes grandísimos anos a nivel individual. Son Sí, 2. 2 anos. Sí. Bueno, o equipo mantén a categoría, hai ali míticos de Había- Vilalba. Que tal en Vilalba ti? Moi ben. En Bos Vila- anos teus tamén. Trataronme genial, de feito, pues, a miña boda viñeron os hermanos Criado, míticos de Vilalbés, Sí, Nico sí. e Hugo, porque teño moi boa relación con eles. Trataronme como se fora un máis, quedaba moito ali a salir, quedaba na súa casa, bueno, todos, Maki, Na que Pravia, xoga, sí, Sí. bueno, na Pravia, moita. Pasei 2 anos fenomenais, o primeiro foi mellor que o segundo, porque o primeiro con Cate e Peli, que foron os que me levaron a Villalba, chamaronme un día, eu quería quedar no Pontevedra como fora, Sí, en terceira aínda. en terceira. Quería quedar como fora, pero non se podía. Baixabas os cartos, había aire, había sí, fora un rollo tal, eu dixenlle eu quero quedar, que fago que faga falta, Óscar, é imposible. Vouche dar 2 pesetas e non che vai compensar. Claro. Nada. E ao final, pois bueno, pois mira. Vilalba. Porque Pontevedra era un soño de continuo, sabes? Estar ali. Era un sono. Medio un sono. burbulla incluso. Era sí. un sono, joder. Eu, bueno, fora como fora, ou fora así un pouco máis tal, sempre me gustou moito o fútbol e sempre respetei, para mí Pontevedra era moito respeto de noso señor, sabes? No, Claro. intentaba pues, facer o mellor posible. E bueno, despois sí que me chamoume Cata e Peli. Iban para o Vilalbés. Cata e Peli que tamén, sobre todo con Peli, sempre tiven moi bo trato, e sigo mantendo, pero ao final sempre menos porque, eu que sei, cada un andamos o noso e Sí. perdemos. Pero bueno, sei que mañán lle pido un favor a Peli e non teño problema, e ela a min, xa o sabe. Con Cata sí que ao final marchou para ir con Braulio, po Sasuna e tal, Verdad. e ao final sí que perdimos un pouco máis, pero chamaron meles e me dixeron, solo podemos facer un fichaje de fora de tal, porque en Villalba son Sí, así que moi son boa familiar. xente, pero son moi de Villalba, sabes? Moi de Villalba. No, moi de Villalba. Aí tal, non entra calqueira tampouco. Eles dicen, coñecémoste, sabemos como eres de como persoa e tal, e creemos que podes encaixar e tal. Como Nelo de... Sí, e non mo pensei tampouco. Non mo pensei, fun pa ali e o primeiro non foi increíble, acabei xogando, acabamos segundo 5-3-2 e xoguei de segundo punta moito tempo tamén. E metín 8-9 goles, creo. Por Ati, por ali. Sí, foi o teu mellor ano goleador, penso. 9 Pode ser. goles, Sí, a ver, sen contar a segunda regional, Oito. Sí, sí. sen contar a segunda regional no Marte, que Claro, ao final, bueno, aí Sí, é obligatorio sí. É verdade, é meter verdade. goles, pero 8 goliños o primeiro ano. sí, xogando todo titular. Eu creo que metí algún máis. Porque Temos ás veces oito, se pero sabe, sí, sale oito, la preferente. que moitas veces Eh. ainda ensino eu o currículum da preferente. A xente Sí, cando sí. me, sabes, que algún cando me vacila e tal. A ver, mira, Toma, bota un chaval. ollo aquí a ver que hai, Mira sabes? que reira, chaval. Sí, sí, me tira, xogara moi ben aquela temporada, moi ben, xogara aquel golazo que me levara a todo o mundo, que me dera un premio ou algo Parecías así. Messi. O gol do ano fora. Sí, sí. Sí, e despois con Vaselino porteiro. Eu recordo ese gol. Sí, e darame tal, ese ano estaba increíble de peso, Finísimo, estaba non? increíble, sí, de todo. Eu anímicamente sempre estive ben, Sí. Sempre, sí, nunca son entendo a xente que ás veces está mal porque pues, non se encontra no seu momento e tal, pero a min
Ti pasábalo ben, A, xogando, non? sí, a miña medicina é o fútbol. Sempre foi o fútbol. A min o fútbol para min é das cousas máis importantes. Das menos, o sea, como a frase esa que hai. A máis importante, O sea, as menos pero- importantes. Pero para min é moi importante. A min eu entro nun campo de fútbol e do que seña. Olvidaste de Eu xogo dos problemas. chaman mañán para xogar unha pachanga nun parque, se vou, Sí. e vou a que xogo, e gústame. Oye, Gústame antes moito o fútbol. non o falamos de todo, pero gran parte do teu fútbol está na rúa, claramente. Está É na un rúa, pouco o sea, pena o que está pasando hoxe en día, mellor que non vemos tantos rapaces xogando na calle, non? Sí, Verdad. a min dame moita pena. Ese Pero o mediapuntismo xa. é que non sei como... Faltan peloteros. Sabes o que me dá pena? Que non sei como atallar ese problema. Non creo que se poida imposible resolver. atallar. Non se vai resolver. Porque os rapaces son, o sea, as xeracións son como son, e non hai volta de fora. E o fútbol está tamén evolucionando a atletas, táctica e pouco que se saia do rego para terceira división. A min ás veces dame É pena. pena. Sí. Outro día Sí, estaba é vendo un verdad. partido de primeira división e lle dixen a moza, Estou me dormindo. a muller, dixenlle, de feito mandei un audio sin querer a un grupo e dicía eso e empezaron a escarallarse porque escoitábase no aido, dinlle sin querer un botón. Creo que foi outro día, a vez acabou ganando a vez ao final, a vez Valencia ou así. Bocadillo de cemento. Bocadillo de Nel, como decimos en Coruña, de nada, bocadillo de nada. Madre mía, dixenlle a muller, pon Supervivientes ou pon o que queiras. Por Dios. Porque te xuro que era imposible aquelo. Era imposible. O sea, non había nada de nada. Bueno, a la vez ainda tiña algún así gurido ou aleña tal, pero xa o entorno o consocio do partido era, sabes? E a min é algo que me apena. Eso é culpa dos adestradores, Xa mando un mensaxe aquí. Sí, son uns cagóns. Son uns cagóns, os entrenadores son uns cagóns. Incluso o actual adestrador do Marte. O do Marte non, porque ten moitos bonecos e os pon, porque E mete tamén os media- ten. hai media punta. En Marte hai media punta. Hai moito rebum, entonces casi xa un pecado carnal ás veces, non sabes? Claro. Ahora o Pero fútbol nesas vémolo- categorías ao final sí que os que tes os pos. Sí. Pero hai moitas veces en terceira división que tes os vos e non os pos. Primeiro, porque o entrenador tampouco ten as capacidades suficientes para ensinar esa tipoloxía de xogo que teñen esos xogadores que ven o fútbol diferente por certas cousas. E prefiren esos xogadores que dis físicos, fortes, non sei que, non sei canto, que ao final, pois, bueno, É necesario tamén. tamén necesario, pero o que é necesario é facer unha conxunción. Correcto. Porque hai algún que me cago en Dios. Hai algún que monta dúas líneas de 4 e o virtuoso sale no 65. Correcto. E despois pide, se non das, se non vas recibir, non refiro, sabes, é unha pena, pero bueno, retomando o tema, é que sí, que eso falta tamén moito porque na rúa non se xoga na rúa. Xa non se xoga. Na rúa é jorobado, vamos, tempos austeros, po mediapuntismo, po fútbol callejero e pos diferentes, como chamo sempre os xogadores, ese tipo de xogadores pos diferentes. É que casi non hai, tío. Sempre quedará Brasil. Quedan moi pouco. Quedan moi es que antes en terceira había moitísimo diferente. Porque en terceira ainda son de adestradores dicían, meto, que é moi boa, vai revolver por aí, vai sacar un corno, unha falta, gol, tal, vai. Pero ahora tampouco vexo terceira a veces E faltan. faltan, tío, faltan. ser. A ver, é unha categoría boa, porque é unha categoría un escaparate da hostia, a nivel galego é a hostia. O sea, a terceira galega é moi forte. Pero sí que boto de menos xente diferente. Non vou contar mentiras. Sí, aquí, sí. Isto Faz ben. vai traer polémica e gustoume moito. Pa un clip isto é perfecto. Sí. Vais a facer viralín. Vais a facer Bueno, pasamos rápidamente por la racha, porque Hai está unha sonando. cousa de Villalba Que que pasou? falta, que é que dixeches Ai. que eran os inicios de Maque, Tamén. pero eran os inicios dun tal Diego Villares. Os Diego primeiros Villares, partidos. sí, señor. Viviche los tit con él, ¿no? Sí, eu creo que él estaba en juveniles subía moito. Despois no 17 segundo aniños. tamén, sí. Sí. Subía moi, estaba en dinámica de primeiro equipo. Era un xogador un pouco máis diferente porque tiraba máis a parcela un pouco máis de diante. Xogaba máis, non Sí, era sí. extremo uso, era como eu un pouco media punta tirado a banda. Sí. Era máis técnico, a verdad. Un chaval excepcional, unha persoa espectacular, que xa o ves agora que non ten aires de nada, que moita xente transforma un pouco e tal, Espectacular, pero sí. un rapaz e despois sí que foi transformándose co paso dos anos, porque el, cando eu marchei de Villalba e seguí xogando en terceira, o teño visto en Villalba algunha cesión do Fabril e tal, Bo. e a nivel técnico como que cambiou, trocou un pouco, porque el a nivel técnico tamén era un xogador interesante, pero despois como que
empezou a coller outro estilo de xogo, de ser máis box to box, de A mí máis recorda ser máis pulmón. humor. a Fede Valverde. Sí, é que Un aparte, estilo. es que morfolóxicamente tamén son moi parecidos. Mm. A ver, é unha alegría que este aí. aparte un chaval que o merece, sabes? Porque hai algún que ás veces ves por aí e dices, joder. Sí. Non sei se se pode dicir palabrotas, pero Payaso. bueno, pues este Pódese decir, sí. Pues este payaso, pues mira, vai chegar, pero é un payaso, sabes? Chulo. Pero Villares a verdade que era un chaval excepcional, aprendeu moito, empapouse moito. Sí. E agora está aí, pois é unha alegría para Villalba, bueno, é unha alegría de unha persona super humilde que traballou moito para chegar onde tal, e recordo a súa oportunidade que ao final fixeron unha ficha aquella cando estábamos en primeira Refo Deportivo que nos daba un infarto aos seguidores cada 2x3 Sí. e fixeran ya ficha a Raico pode ser e a Tamén, Villares aí a correcto. última instancia Sí, os dous. Jova, mira como está agora o asunto. Sí, Efectivamente. Contentos por Villares, Sí. a verdad. Despois eso, pasamos rápido por Laracha, é un ano no que ti estás con 25 anos no teu prime, 14, 15 tempada, Sí. e hai descenso do Laracha, pero bueno, Sí. xogadores como Miguel Taibo, Dani Bea, que falábamos antes, Sí. Damián Sigijoso, de porteiro. Non sei, Deu bueno, nos botaron a mau Iago Iglesias ese ano, a Laracha. Iago Iglesias, o mismísimo, Sí, sí. grandísimo Iago Iglesias e todo. Tiñamos un bo equipo, pero vais a terceira, e que eran terceiras moi duras. complicousenos un pouco. Non falamos antes que na tempada do Racing Vilalbés estaba Fabril, Celta B, Compostela, creo que o Pontevedra, Racing de Ferrol. Celta B tiña un equipazo. Eran terceiras historias. O sea, Claro, era increíble. Eran animaladas. Era imposible, Sí. todos os partidos era a vida ou morte. Non dicías, bueno, xogamos contra un da parte baixa. Bueno, xogabas contra un da parte baixa porque estaba na parte baixa, pero despois veías os xogadores que tiña e dicías, tú sabes, non había ni medio partido fácil, pero nin medio, Claro. era terrible E eso. claro, ese ano no Laracha non pudiste feito. Ti importantísimo, eso sí. Sí, Quizáis sí. capital no equipo. Sí, aí tiven aí problema con Ambrosio Orons. Quen era Ambrosio? Era un entrenador. Adestrador, Sí. Creo que facía 100 anos o Laracha ese ano. Como Ambrosio Orons estivera de segundo con José Luis Vara, o mítico José Luis Vara, entrenador e tal, leváronno. E non tiñamos aí, non había ao feeling. principio había feeling, pero sí que tal, pasaron un par de cousas, deixou de haber feeling. e Xogaches tal. casi todo. Sí, o que pasa é que ao final moito suplente, porque bueno, tivemos aí un problemiña e marchei pa casa. Podes saber o problema? Ou é mellor? Un problema foi, pois, non sei. Ambrosio, eu creo que tamén estaba un pouco pola situación, non? Había bo Queimado, equipo, tal, sí, quemado, despois pois, eu creo que foi unha situación de uns balóns que non estaban hinchaos. E ti tiñas que hinchalos. Ese día, pois bueno, estábamos todos, había moi bo equipo. A ver, a terceira moi boa, pero había bo equipo, o sea, non había equipo para descender. Sí. Bueno, os balóns non estaban hinchaos un día. Parece unha gilipollez histórica. Sí, pero bueno, entramos así cos balóns deshinchaos. Estaba Antonio, que despois xogou moito na selección galega, Antonio, que tamén tiña temperamento e tal. Bueno, recórdome que estábamos xa no final na pachanga e empezamos a xente collía balóns para metelos no reducido, estaban deshinchaos e a xente empezou a reventalos contra os árboles dali de fora do campo. Me cago en Dios, tal, estaba a cousa tal. Estaban os balóns hinchaos, tal. A ver, normalmente sí que os xogadores poden hinchar os balóns, pero bueno, normalmente tamén o corpo técnico pois solía ir un pouco antes ou Sí, claro. ou debería, esa non foi un pouco, creo que desbarajuste. Non estaban hinchaos. Bueno, ao final do entrenamento. Cabeza de turco. Cabeza de turco non, esbardollou un pouco Ambrosio aquel día. Eu pois medio que me quise encarar con el. Despois Claro, ti fume pa casa. 25 aniños. Sí, claro. porque dixeron, os balóns pídelos hinchar vos se queredes e tal. E xa nos calentamos aí un pouco todos. Ao final, cando non saen as cousas, Sí. Influye. É unha anécdota que sempre conto porque sí que, home, arrepíntome. Claro. Sabes, porque esas cousas non lle di un cabezazo nin nada, pero bueno, Claro. Ambrosio despois pois é unha persona que fora de que sí que era máis defensivo, costábame asimilar moito. Me acordo unha vez contra o Fabril, que era o Fabril do meu irmão. Ostras. Oh, Xogamos Laracha Fabril e quitóme, creo que ao salir do descanso, xa íbamos perdendo un 0 e xa non fun nin por ali, quedeime tirado por ali na valla. Claro. Sí, tiñamos así unha relación así ao final complicada e tal, porque pero bueno, eran equivocacións de cando eres xoven tamén. O sea, non podes facer esas cousas e non hai máis. Ora mo fan a mí no martes sendo presidente. Home, sí que
por exemplo, Marte pasan esas cousas e pasan cosas así, non vamos a matar a esa persoa nin nada, pero bueno, deixaslle reflexionar un pouco, non todos podemos cometer errores, sabes? Pero sí, hombre, son cousas que son anécdotas que tamén eu as conto tamén para que, bueno, que sí que dentro de que eu sempre creo que fui unha persoa moi boa dentro do fútbol e que levo moitos amigos e tal, que sí que ás veces, pois, bueno, cométense erros e ese día, pois, con Ambrosio tamén, pois, que é unha persoa cojonuda e tal, que non teño trato despois de falarme moito con el, saludo e tal, porque, bueno, sempre queda aí un pouco o tema, pero que sí que se cometen errores tamén, hai que aprender deles. Claro. Que sí que son errores que despois te axudan a cambiar un pouco o chip, sabes? A cambiar un pouco de se teño estes fallos como persona, pois a melloralos. Bueno, pero eso é cousa tamén túa tamén, porque hai xente que non cambia na vida. Sí. Pero bueno. Sí. Despois acórdame que fume pa casa unha semana inteira e chamoume o director deportivo Tonecho, un mítico, veña, volve, tal, non sei que, tal. Eu non quería volver, pero chamáramos xogadores e todo, non nos deixes tiraos, a situación era un pouco complicada. E volvín e tal. Tibramos lío con Extremadura Hernández con mítico árbitro de Extremadura daquel ano. Botáronos un partido que sí que salíamos do descenso, que era un partido importante, que despois aí defendín a Ambrosio. Mira ti. Que despois a xente me dicía, pero ti está, yo, bueno, a ver, pasou isto, pero aquí ten razón Ambrosio, porque aquel día Extremadura montou un lío de carallo. Me acordome que puxera en Facebook un comunicado, daquela así que cando pasaba algo, pois cada un escribía o que pensaba, e me acordome que moito se empezaba a Twitter e dixeron isto, recortaban esas palabras, e despois sí que acordome que defendera Ambrosio, porque sí que tiña razón, aí montar Extremadura Hernández un guirigay, estábamos ya ganando as Pontes, deixounos con 8 e remontáronos evidentemente 8 contra 11. Moi difícil. Era moi difícil, sí. Falando das Pontes, ao ano seguinte fichas polas Pontes. Primeira experiencia nas Pontes, que despois volviches. Sí. Adestrador Pablo López, que quedades décimos, boa tempada, hai vos xogadores ali. Como foi o tema de irse pas Pontes e que tal Pablo como adestrador? Xa o coñecías como xogador? Sí, eu queríame quedar en Laracha. Sí. Peso descenso. Empezaba o convenio co Depor? Ainda non. Vale. Estaba Vira e Fren de segundo entrenador con Félix, que leva o Ballo agora. Leva moitos anos, non sei se agora está, eu creo que sí, mítico Félix, que estuvo xogou tamén a bo nivel. Estaba Efren, que fora compañero meu en Villalba. Efren un dianteiro que xogara nas categorías inferiores do Depor tamén grande. E non me quixeron. Curioso, Curioso. Dixeron, vais enfrentar con nós. Eu Efren, tío. Un ano indo a Villalba e tal, vou ali a falar, eu quero quedar en preferente, nunca xogaran preferente. E dixen, bueno, baixamos un pouco o tal e quedo en preferente, a ver que tal. Eu, aparte, sempre complementei os estudios ou o traballo. Xa empecé a traballar e xa complementei traballo, entonces tampouco era o mítico de teño que xogar aquí por estos cartos ou donde mellor sempre elexín un pouquiño, sabes, un pouco todo. E non me quixeron, e eu, me cago un diola. Curioso. Pero como? Bueno, tal, traemos aí algún xogador desa zona e tal, tampouco queremos cortar ya a proyección. Sí, aparte dixéronnos que, joder, a verdad que ti no vestuario, como eu no vestuario? Son alma dos vestuarios, tío, sabes? Joder. Sí, dixeronme así, que despois, anos despois, sí que acordome o presidente que había antes na Laracha, joder, Óscar, equivocamos, pero si ti no vestuario, non sei quen dixo que eu no vestuario, porque eu no vestuario me cago un día. Home, peso teño no sentido de que nesas épocas sí que veo un vestuario, e por exemplo na Laracha pois era, pois claro. Despois veu Iago Iglesias, por exemplo, que sí que Iago Iglesias pois aí xa collese de segunda vez, segunda línea, porque Iago Iglesias é unha eminencia. Pero claro, onde iba igual daquelas pois era un pouco tamén super eminencia, no sentido de que eu non era malo nin nada, era pois xa te tiña un respeto especial, sabes? Eu sempre me portei ben con todo o mundo e sempre o que me ensinaron no Cerceda, moito. Pois sabes? Igual. Sí, e as Pontes? Non me quixeron, despois fun pas Pontes, sí, que senón me lío, que eu falo moito. Nas Pontes chamoume Pablo López e dixo: van botar a teu irmán do Fabril. Quero que viñedes os dous. Xa non hai máis que decir. Directamente. Os dous xuntos, nunca xogáramos xuntos. Pa os Pontes, un equipazo da leche, con Bosa no medio do campo, Chicho do Racing de Ferrol, que viña xogadorazo, David Amado, Santi Gejunde, Cañi, Dani Fernández, Marcos Choche, Souto de porteiro. Marcos Souto, Pablo habíame entrenado no Monta, o sea, había xogado comigo no Monta, entonces xa fixemos boas migas, e de Monte Alto tamén ten a familia por ali, e
entonces xa fun pali, tampouco sin moito miramiento e tal, xa fomos os dous, meu irmán tamén, Marcos Souto de porteiro, Alex Cabarcos, que Alex tal? Cabarcos, moi ben, que era cando empezaba tamén a darlle había un equipazo para estar un pouco máis arriba, pero ese ano hubiera moitos problemas de tema de cartos ali, chegamos ata igual 5 meses sen cobrar, Miña nai que quería tirarse pola ventana, porque éramos dous. a mesma casa tiña dous soldos sin cobrar. Buf. Entonces sí que chegamos a meternos en fase en algúns momentos da liga, no medio da liga. Pero chegou 2-3 meses despois e tivemos, o sea, cando faltaban 2 ou 3 meses, tivemos que baixar o ritmo de entrenos porque xa non había pa gasolina. Claro, o sea, básicamente. O sea, xentes Que heavy. os maiores dixeron, mira, aos maiores que moitos non traballaban porque, bueno, tiñan un soldo bon, traballa xa muller, pues, faz un bom soldo para casa, Pero un claro, rapaces. faltas en entrar outro soldo tamén. E os veteranos tamén dixeron, mira, aquí vimos a entrenar 2 días, non entramos máis. Empezamos a Caeu un pouco. a nivel futbolístico era un equipo como de José Ramón deste de toque Guardiola, estilo Guardiola, Sí, que mareábamos a todo o mundo, o sea, Timbala a muerte. ir a vernos era un espectáculo. Ibas tan contento. Os entrenamentos ibas tan contento. Os ejercicios eran tan bons. Moita posesión. Pablo López, o sea, moi ben tamén como entrenador. Mira, Que ti. pasa? Baixamos un pouco o pistón porque seguíamos mareando a xente, os equipos, pero despois ao minuto 60 ou 65 e tal íbamos Claro. nos remontamos aí porque físicamente non. Eu acordome que ese ano acabei, pero fatal dos gemelos, subíamos que entrábamos moi pouco. Cada un facía algo despois en Coruña ou iba a xogar ao pádel ou tal, pero non. Claro. Despois arreglouse todo meses despois, sí que pues, atrasáronse os pagos e tal, había míticos Cobrouse subvencións todo, e sí, cobrouse todo, pero xa estábamos cada un en outros equipos. Fora aí unha desbandada da leche do As Pontes. Chame moito a atención, Óscar. Con 27, 28 anos, 2 anos seguidos no Montañeros, baixas, xa é o Atlético Coruña Montañeros, non? Atlético Coruña Montañeros, E correcto. ti vas pa ali en primeira autonómica, cascas 16 goles en 2 tempadas, Sí, culminas cun ascenso preferente. sí. Non sei, eso como se deu? Por que decides ir a primeira autonómica a xogar 2 tempadas? a verdad- Axudar o Monta? A verdad que aí xuntouse que a mala experiencia tamén de non cobrar en 5 meses. Entón, aí foi cando empecé a traballar xa, que antes estaba traballando como así media jornada ou polas mañás despois a tarde a entrenar, pero aí xa empecé no sentido de hai que traballar. Hai que traballar porque como me volva a pasar isto, Non chega. Claro. sabes, xa teño unha edad, tal, e bueno, xa queres empezar un pouco a independizarme, de feito independiceime ese ano con un amigo, 27. con un amigo. Xa a miña nai xa nos dixo, oye, isto non pode Claro. volver a pasar. Aquí estáis os dous, home, a mi irmán tiña edade de ir ninguén nos botou da casa, No, pero no, xa. é dicir, se queredes tal, tamén temos que andar con ollo porque non pode ser isto. Claro. Entonces xa dixen, mira, vou empezar a traballar, empecé a traballar onde estou e alternar en primeira regional, pois ao final tamén un pouco Moito máis cando fácil. poido vou intentas ir casi sempre, intentas tamén no traballo, pois entreno estes días a ver se podo ir polo menos sempre 2 e o terceiro cando lle cadra. Amañar as Traballar un pouco. libranzas. Entonces foi un pouco empezar a traballar, ganar un soldo, xa máis normal, e despois o que xuntas un pouco que che poida andar no equipo en esas categorías e bueno, xa Bastante sobrado, sí, o primeiro ano foi un pouco complicado. Tiñamos moi bo equipo, pero metín 9-10 goles, un macor. Todos na Metiches primeira volta. 9 no primeiro ano. Todos na primeira volta. Joder, que che tío. parece? Ostras. Non metí ningún máis na segunda. Ibas pa Pichichi. Iba pa Pichichi, pero despois aí sí que tiñamos Chama a atención que o segundo ano que xogas bastante suplente tamén, por eso que non ibas tanto a entrenar, non? Non, porque estaba no segundo ano estaba o Pepe Mariño, que despois tuvo nas Pontes, un entrenador así que era moi bo, que xogou nas Pontes, tiña unha moita calidade. E o Cabrito sí que en primeira regional estaba bastante. As pretemporadas sempre me costaban a mí. Viña no Bravo sempre collía algo de peso e tal. Polo que sexa. Sempre tiven esa cantinela de gordecho, ainda me din polos campos e tal, de rechoncho. Pa pegarte ou de borrollo? Nada, a Ambas. Un pouco de todo. media, sí. Despois eu tamén salto. Eso sí, que os aficionados sempre lle solto algunha cousiña, O sea, non a mal a faltar, pero sempre lle solto. Este fin de no Marte Meiraso había un aficionado que dixo que o noso gol que non viña precedido que non era a falta.
dime a volta. Aparte, como falan che, sabes? Tío do banquillo, tal, non é? E xa dicen, ti non serás do Meirás, non? Por se acaso, rollo, non tirarás moito pa casa e tal, sabes? Home. A min gustame eso de, Sí. sabes, un pouco cos aficionados. É o fútbol destas de regional, está É o que guai, ese tipo mola, de cosas, sí. sin faltar e tal, que despois non Claro. houve problema e tal. Tirarlle Pero unha sí, broma home, lateral na sí. grada e rirse un pouco. Sí, eso cantas mola. veces fun polos campos en terceira, ainda con 30 anos ou así. E dicíanme, retírate, magia. Pero ainda teño 30, o que pasa é que como empecé tan pronto, sabes? A xente pensa que, Claro. como ven así medio rechoncho, dirán este ten 37. Sí, Agora, sí, claro, sí, sí. dirían cando tiña 30. E no Montañeiro sí que o Pepe Mariño díxome, ou baixas, non che vou poñer xogar, Era o capitán. Non che vou poñer xogar, O segundo ano, claro. O segundo ano. Había un equipazo. Ascensos sobraos. Había un equipazo, xente de terceira, xente que viñamos dos Pontes, Abrando, Somozas o porteiro, Álvaro que xogou comigo no Villalbés, o sea, o equipo Roberto Rodríguez que xogou comigo no Laracha, o sea, era unha selección, non unha selección de terceira boa, era un equipo que podía xogar en terceira ese ano perfectamente, por exemplo. Joder. E xogamos en primeira. Xuntamos aí unha boa camada, o Montañeiros. Xuntámonos tamén un pouco porque nos levábamos así moitos ben, nos coñecíamos e todos decidimos tamén, ti vas pa ali, eu seguramente vaya. E fomos indo e montamos un equipazo. E como se celebrou o ascenso? É que eso... Moi Era ben. o teu primeiro ascenso, non? O meu Como tal, primeiro así de ascenso, senior. sí, moi ben. mira que Que houve ben. moitos moi preto, Sí, bueno, co Anécdota? Cerceda sobre todo. Anécdota? Acórdome que fomos a cenar á Estrella. E despois fomos a mítico aí no Puerto en Coruña. Xa non vos acordades do resto. Uf, Ao sair da estrella xa... algún acabará moi mal. Estaba Chote acabara aquel día, Chote o capitán das Pontes de Chote Dani Fernández e tal. Ah, sí. Acórdame que Chote costarlle de carallo, sí. Festón. Sí, levei a varios a dormir a casa da miña abuela, dos meus abuelos, porque teño xusto a casa dos meus pais e dos abuelos enfrente. Claro, mítico en Coruños que son de Ferrol e tal, Sí. viñeron aí pa casa. Acabaron aí dormindo. Despois o día seguinte a despertalos a todos e veña pa Unha cestiña. pa Coruña, unha cestiña e bueno, pa Ferrolos de Ferrol e cada un pa súa Acollendo a xente. sí, na Joder. miña casa sempre, moita xente quedou a salir, moita xente quedou na miña casa, miña nai poñía colchóns na sala Joder, que guai. dende o Deportivo en juveniles, Sí, señor. Quedou de tradición. Miña Quen nai é foi- mítica mamá Isa, chamanlle, Claro. moitos así. Quen foi o mellor xogador que pasou por aí? Pola miña casa, o sea, a dormir e tal, home, Manu Barreiro, creo. Porque Iago Iglesias creo que a dormir sí que nunca quedou, igual non sei se veo algunha vez, pero Bo colchón tiveron que poñer a mano. a Manu, sí, Manu. Non collía, Non collía. Bueno, e despois, Óscar, bueno, ascendedes a preferente, pero ti regresas a terceira división a aventura no Boiro. Sí, aí eu non quixen renovar no Monta porque non me subían os cartos, tío. E claro, chegou o Boiro de, A ver, foi de non Changui. dixen como que, bueno, que me iba a pensar un pouco e tal, e bueno, conté aí un pouco de milonga. Pero sí, era o capitán e tal, estive un ano anterior que fora un pouco convulso e tal, e o ano seguinte eu dixen, joder, faime unha caricia e tal. Nada, caricia para nin dios, Nada, aí. preferente. Bueno, despois hubo caricias, porque despois acabou Herbert ou da gente así. Sí, Sí. Entonces, ollo, eu sabía que tal, e non me gustou moito, que non gardo rencor nin moito Sí, menos, sí, sí, pero sí. non. Entendo Foi- por onde van. Despois a Mariño dixenlle que bueno, que estaba que bueno, que iba a darlle unha volta. E estaba fichado no Betanzos e non me quixo o entrenador do Betanzos, que daquelas era un creo que se chama Miguel, estuvo moito no Brexo Lemas, un tío moi duro, que a xente Un chequixo, non me quixo, estaba firmado con Garrido, non me quixo. Dixo Joder. que xa tiña que eu era un oso duro para ter no equipo e tal. E que xa tiña moitos xogadores nesa posición. Xa tiña media puntas con Maxi. Sí, acórdome, non me Sí. quixera. Entonces, aí fun po Boiro. Boiro, chamoume Luis Santiago, E Changui, por aí andaba. estaba Changuín de presidente. 41 anos. Chamoume, eu non tiña trazas de volver así a terceira, máis preferente, igual que nunca a tocara, creo daqueles, non. No, nada. ainda non. E dixen, preferente está ben e tal. Traballo e tal, e xogo. Pero chamoume Luis Santiago un día pola mañán. Sí. Estaba eu despertando dun sábado de festa o domingo pola mañán. E eu, Luis, que como meu pai futbolístico e tal, e como segundo pai tamén, vexo o teléfono e digo, que querrá Luis a estas horas, tío? E tal, e unha resaca así campal. Dime, Luis.
Luis a falar así moi rápido, tal, Que fichai para Boiro? tens que ir po Boiro. Sí. Eu, pero como ir po Boiro, tío? Aparte co Boiro que non sabía se iba a salir, non, que se iba, Sí. se iba tal. Tens que facer falei con Changui, tens que facer botarlle unha man. 2018, Bueno, 2019. pois nada, veña, vamos para ali, retomamos a terceira. Eu con un pouco de medo retomei a terceira porque, joder, ao final son 2 anos aí en primeira regional, físicamente tal, que pasa? Ese Brao moi ben físicamente, eu creo que fixen moi boa temporada. Descendimos porque o equipo, joder, eu volvía, non había tampouco uns problemas de cartos da leche, e non había moito por donde... Ti fas bo ano. E fixen Changui bo tamén. ano. Changui mete goles Changui con moitos, 41 anos, sí, tío. moitos. Xogaba eu por detrás de Changui moito Sí. unha banda e entendíamos Por- moi ben. Por nomes molaba moito ese equipo. Moi ben, pero, sí. Pero non, era moi difícil. E despois quedas a seguinte tempada en preferente Uh-huh. e pasa algo que, bueno, chega a COVID e vos Sí. estades aí loitando por ascender. Sí. Que posiblemente ao mellor se daba. Eu creo que sí, hombre. Verdad? O Fisterra acababa de perder, acórdome sempre. Joder. Nos acabábamos de gañar ao Santirso 3-1. Aparte, eu andaba, era o primeiro ano que xogaba en preferente. Sí. E bueno, andaba como un avión e bueno, a preferente como que cando andaba como un avión ese ano quedábaseme un pouco curtiña, sabes? 8 goles, Sí, en 20, sí. E, bueno, sí, 24 e asistencias porque non salen, pero asistencias dou un porrón delas. Que cada barbaridade. ano. Ese ano estaba dando. Ese día co Santirso parouse co Covid, metí un gol e din as 2 asistencias, quedamos 3-1. Finísimo. Fomos para a cantina, todos xa sempre quedábamos a tomar algo en todos os lados no que estuven, quedábamos a tomar algo. Quedábamos a tomar algo, a ver que pasa pa semana, porque din que ve unha gripe, non sei que. Cuidado. Bueno, tal, non sei que, tal. Pois foi o último partido. E ese día o Fisterra que acaba ascendendo, Sí. a Sarriana que ascende, porque iba sobrada, creo que ascende a Sarriana. No, O no, Viveiro, no. o Viveiro. Viveiro, sí. Viveiro, Viveiro, Viveiro. nos é un deses anos que estábamos empeñados en que había que ascender e non se ascendía. Non sei, pois, Foi o Viveiro. pero aún así, ainda así creo que a Sarriana meteralle 8-2 ese día ao Fisterra. Pois xa ves. Pode ser. Ao final a quedamos por un punto e parouse todo e ascendeu o Fisterra. E quedaban 9 Que xornadas, ibas, creo. home, que hasta ese Quedaban momento, 9, sí. hasta ese momento iba diante de nós, está ben, tiña un equipazo E tamén. ti máximo goleador aí con Saviola tamén, Sí, que con te levaba Xavi. outros outros. Sí, veu a miña boda temos boa relación. Sí? Sempre baixo a Boiro moito, sí. Unha vez ao ano ou 2. Vos sitio, Boiro, para Sí, sair, joder, Sí. Aparte quixeronme moito, a min tratáronme sempre, no, E as bueno, en cruz- todos as os lados, cruzadas Boiro, que? moi ben. Boa xente. Eu coas cruzadas sempre genial. Que sempre, xogar en sempre. Barraña. Está moi ben, moi chulo. Volver a retomar a parte de Verdad? Barraña é un ambientazo e Sí. é moi chulo, é moi Temos chulo. por sí, aquí a camiseta do Boiro. Sí, sí, Esta sí. deume Estevo das cruzadas. Non sei Estevo, se mítico Estevo, sí, sei quen é, sí, bo sí, tipo. sei quen é, sí, sí. Eu estive vivindo en Vilalba Sí. e trouxome a Vilalba expresamente. Sí, Sí, pues sí. un par de Ostras, camisetas, moi un ben crack. tipo. Nada, nas cruzadas moi ben, moi ben. Enfadaronse un pouco aí cando marchei porque pensaban que cando marchara que porque acabar. As Pontes, fuches. Sí, porque Pero bueno, fora o Covid era reestructuración acabouse. Sí, e- despois os temas económicos cos patrocinadores, os equipos nese momento foi terrible. Foi Porque increíble, as empresas sí, sí. algunhas sí que funcionaban, pero outras non funcionaban nada. Tiñan os ERTES e todo eso. Sabes, quixeron que quedara, pero solo quedaba eu, creo que desde Coruña, porque Luis non quedaba non sei quen, e como vou ir... Fun o primeiro ano, que a xente non sabe, pero eu fun a Boiro o primeiro ano perdendo cartos, moitos cartos. Eu levaba o coche. E non pagaban gasolina. Pagaban, sí, pero Boiro tiene uns problemas Sí. da leche, pero non pagaban a gasolina aparte, por exemplo. O sea, eu fun a Boiro o primeiro ano e perdín cartos. Para a experiencia de xogar en Boiro. Claro, queda non, e aí. logo o segundo sí que non perdín nada, que íbamos moito con Luis, co entrenador, pero por exemplo, a xente despois algún da cruzada botábame en cara que eu marchara despois. Eu tampouco poido quedar nun sitio eu como persoa, porque hai xente que non o No, pensa así joder. xogadores, pero eu Claro. sei que o Boiro se me vai dar X, non lle fago un favor ao Boiro, podes empeñar, o sea, non pode veu o Covid, vai ser un equipo en preferente, non lle podes pagar unha barbaridade a un xogador. Eu son dese, de Coruña. inda que fora contra a miña, porque a min íbame dar X cartos que era unha boa cantidad, pero inda así, Xa. eu dixen, mira, isto acabouse, pois de mala suerte veo o Covid e jorobounos. Igual Sí, no día de mañá totalmente. vou a vivir a Boiro e traballo ali e volvo a xogar no Boiro, sabes? Sí. Claro. Pero non podía ser, non podía ser, e algún da cruzada, algún día cando fomos ali a facer unha cena, estábamos mexando, estábamos aí mexando os dous e díxome: "Baste de magia, eres un pesetero, eh?"
E eu, me cago en Dios, si ti souberas, non? Joder, de quixera. Pero bueno, Sí, sí, sí. un de 25, un decir, as das cruzadas, eu estou moi agradecido que sempre quixeronme moito, pero Sí. Buah, como mola acórdame xogar, daquelo. E despois fomos pas Ponte, sí, con Sí. Luis. Outra Fichou vez. Luis Sí, levounos pa ali. Equipazo. Sí, sí, equipazo tamén, que Pero- pasa? Era unha reestructuración de terceira Jodida. que eso era imposible salvarse, casi. Era Un impos- equipo así de mediano tal, era creo que fóramos fixos un Oito, grupo non? de 10 ou de 12. E descendían oito. Descendían 8. Ou non sei se descendeu un noveno por un arraste de non sei que ao final. Sí. Unha locura, xa. Era un equipo tamén xoven que chegaba a esa de Ferrol, traían moitos cedidos así do Racing, Iñaki Leonardo, que ahora está no Correcto. Sonados, Sí, un bo xogador, moi bon. Borja Pita, lateral esquerdo, que ahora anda, non sei, ahora sí que anda en preferente, pero anduvo por aí. Estaba arriba tamén, non me sale o nome, Del Río, que ahora anda por Betanzos, Mugardos, tal, de preferente. O máximo goleador ese ano, que fora Mitogo. Mitogo, que en paz descanse, É verdad. se levaba moi ben con Mitogo, moitísimo. Es que esa dianteira era mítica. Sí, sí, Desas sí. Pontes, eu recordo Sí, sí, bastante aparte ben. entendíamos, era un tío de facer moito desmarque, a min gustaba moito dar Claro. pases e xa. Sí, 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 sí. tiñamos bo equipo. Sí. O que pasa que, bueno, era moi difícil salvarse, o equipo tiña salvación por bandeira, pero non. Gonzalo no medio, que era moi bo, David García. David García. Es do que Vilalbés. pasa, David tamén estivo moi lesionado, e que se lesione David García. Era importante Eu no equipo. lesionei, rompíme toda a clavícula e toda esta zona de aquí. Operado, non? Operado, sí, ainda teño, eu creo que nunca teño dor moitas veces, vai Sí. quedar eso porque jorobei toda esta parte. Sí que foi un pouco complicado. Igual estive 3 meses en xogar, o sea. Claro. Xa ves, Al e final despois... que se joroben así os jugadores así un pouco máis importantes, pois é complicado. Ainda E máis nesa agora liga. o As Pontes, un histórico, agora xogando contra eles que En primeiro estades, Sí, sí, sí. A ver, Está en un momento duro. eu como... creo que pagaronse un pouco os platos rotos e o tema económico en As Pontes sempre foi un pouco a remolque, que é un sitio con as instalacións cojonudas que De primeira. Sí, era- eu teño boa relación tamén con xente das Pontes, con xogadores, David Amado veu a miña boda tamén. Eu na boda sempre fixen aí un mix, non? Sí, sí. Outros que non puiden invitar porque senón aquelos iba de madre, pero gustaríame haber invitado máis. 500 pero bueno, persoas na boda. pero non se poido, pero sí, que en As Pontes eu creo que está pagando un pouco os platos rotos de todos eses anos, sabes? E agora pois tocalle sufrir como sufriron outros clubs e a ver que pasa, non? Ojalá salven a categoría, pero é complicado. Teño un equipo moi xoven Con Joaquín de entrenador. Sí, con Joaquín, con un tipo estupendo que cando estábamos os anos que estábamos nós, entrenaba os juveniles ou entrenaba o B, axudaba no primeiro equipo, un tío moi calado, moi respetuoso. Sí, Pois sí. mira, que lle den os primeiros equipos así. De boa familia. Sí, ademais. de boa familia. Un saludo para Darío. Padre, soy Sí. Queremos, bueno, pasamos xa eses 2 anos en preferente, despois de sair das Pontes, desas Pontes que descende, vas ao Betanzos, primeiro ano, despois ao Vitoria. Pero Campeón de Copa Coruña. co Vitoria, sí. Co Vitoria Xa con comendo 33 anos. Sí, hasta. sí, moi bo recordo. Tamén estaba no Betanzos con Noé, non había quen o aguantara, que ahora está no Silva. Que foi compañeiro meu en Cerceda, pero é un roñoso. Falan moito de Noé que... É moi roñoso. Nah, Sí. é un tipo estupendo, Sí, tal. Eu levome moi ben con el. Pero claro, cos que ten confianza, métenos unha caña e tal. E despois tuve unha no Betanzos que estaba guai tamén no Betanzos, a verdad, non renovei porque tamén po traballo viñame mellor tamén estar Máis se cerca de podía Coruña. ser Máis cerca de estar na Coruña. Hostia, Sí, ne. sí. Betanzos, Sí. Juan de Dora, Martín da Lama, Sí, Antoni sí. Gardet. Vai Sí, bien o había bo equipo. equipo. Non ascendemos tamén, quedamos aí na fase de ascenso que facían grupos para ascender. Certo. Tivemos un partido que nos ganou o Fisterra en casa que matou unos e despois xa non dimos, perdemos algún puntiño máis e xa nos adiantaron un pouco por na dereita. Sarriana creo que ascendera ese ano. Sí. E Viveiro, ou non, Viveiro xa estaba igual, non me acordo ben, pero Sarriana fijo. No sé, ascendera. ese anos. Sí. No. ¿No? Bueno, non sei. O ano si non sei. Espera, no, 23, 24, o primeiro de terceira, o ano seguinte. Bueno, Sí. o ano seguinte cando estás xa no Vitoria que salva desa categoría, pero Sí, sí, sí. cañades a Copa Coruña. Ganamos a Copa Coruña, sí. Que tal esa experiencia? Moi Contra o ben. Olímpico de Rutis. Sí, sí. A ver, xogar en Riazor pois era unha tarea pendente que eu nunca xogara. Claro, tampouco xogaba moita Copa Coruña porque como non xogas en preferente non xogas a Copa Coruña. Claro. Entonces, sí, Xa. pouca oportunidade tiven. Entonces sí que fíxome moita ilusión. Eu tamén viña de andar medio tocado, non andaba moi ben, pero sí que acabei xogando medio suplente ao De máis final a de menos, temporada, sí. xusto. E sí que entrei aquel día 20 minutos e tal. Agradeceuse, bueno, xogar ali en Riazor Bo. é un espectáculo. E despois gañala, e bueno, cos rapaces do Vitoria que dan moito rapaz novo, moita rapaz da casa, moi ilusionados todos porque gañar pois, a Copa Coruña co equipo
equipo do que formache desde estás desde Benjamines, Sí. pois é a hostia. Sí. E logo que os chavales xogaron a Copa do Rei. En Sí, sí. Riazor tamén, co Villarreal. Sí. Correcto. Sí, sí. E mantiveches o ritmo deles durante a celebración? Ou diches de No, cátedra? eu nas celebracións dou cátedra. Que pasa? Que ese día tamén non pedín o día no chollo, tenía que traballaba o día seguinte. Traballaba pola tarde, creo que ás 2 ou ás 3 Claro, sería entraba. el domingo. Nada, tempo. Sí, recuperar. fora entre semana, a Copa Coruña se xogar mércoles ou jueves. Ao final. Aínda Entonces, así... Aínda así aguantei ben, sí. Un pouco de cátedra. Eso ahora xa son vello, xa teño que contar anécdotas aos chavales, contar como son as historias, pola noite, polo día, Algúna polo que historia seña. nocturna, Óscar, que queres contar con algún futbolista? Algúna que se che corde así ahora? Xa que non falamos aínda. Nocturnos, a verdade, sí que teño salido moito. Mira, acórdome cando nos sentábamos moito en Santa Cristina, o ano de Cerceda, que estaba con Barreiro, con Joselo e tal. Joselo levaba, e despois os anos seguintes estaba Peláez, que xogaba con eles no Compos ou tal. Eu teño boa relación con Peláez. Xa fai tempo que non falamos, pero a veces mandamos mensaxes ou falamos, mandámonos algún reel de algún rollo que vemos así de futbolistas diferentes, como como éramos ellos dous. E acórdome cando non me levaba así moito, que un día tivemos unha media discusión ali nun pub ali en Santa Cristina e tal. Ostras. Sí, eu creo que acórdome, sí, acabamos aí medio enganchados, non de maus e tal, pero acórdome de baixar os pantalóns e de decir, por os collóns ese medio camín e tal. A picástervos por... Sí, para ver quen era mellor ou tal, algo así fora, algo así, acórdome. Pique futbolístico. Acórdome que eu acabara índome pa playa eu solo, e chamábamos do Cerceda, onde estás, tal? Está aquí en Orzán. Mirando as olas. E tal, me cago en Dios, tal, que era un xogadorazo, Peláez, joder. Despois acabamos moi... Nunca se falou máis dese tema, despois eu creo que encontramos outras veces máis, e xa, como sí que tiñamos en común José Lumano Barreiro, tal ou cual, pues acabamos... Moi ben, el nos levamos ben e tal, pero sí que acórdome desa anécdota así veúnseme agora ese mix de Como pa non. Acórdome de baixar os pantalóns ou así. Pero solo pantalóns? No, solo pantalóns. Non che son vergonzoso. Bueno. Pero acórdame deso, sí. E bueno, pasamos agora a unha etapa que pode ser actual, Sí. que é o C de Marte, que podemos dicir que é o club do teu corazón xa, que eres o presidente. Como se dá o tema de ser o presidente, empezar a xogar daquelas en segunda autonómica, das o paso xa, bueno, máis amateur, digamos. Facer a candidatura. De cascar 15 goles en segunda autonómica. Make Marte great again. Sí, correcto. Como foi o tema? Pois eu axudaba daquelas anos anteriores, axudaba o presidente, que en paz descanse agora, porque o presidente, pois, cando eu o collo oficialmente é xusto no Covid. Sí. Eu cando sí, eu collo o equipo no Covid. Empezas a xogar con eles 23, 24. A xogar, pero eu, por exemplo, cando estaba... Eu creo que nas xa era medio vicepresidente. 2021 eu creo as cando Pontes. estaba no do Boiro. Ostras. Xa era vicepresidente, así por así decirlo, que botaba unha mau que me pedira o presi por parte do meu pai, que levábase moi ben. E tal. E despois sí que o collo oficialmente cando o ano das Pontes, porque foi o ano do Covid. 2021, sí. O presidente Eugenio sí que lle deran un par de ictus e tal, e non quedaba xa en condicións de collelo e tal. Entonces sí que acórdome que me chama a filla e tal, e que ahora o neto xoga con nós, o neto Brais López, que estivo no Somozas, Mugardos, tal, xoga con nós, que xa veu ano pasado os últimos partidos a botarnos unha mau. O Xenro xoga con nos a fútbol sala este ano e tal, que tal, que é un mítico clásico do fútbol coruñés que chamase Llango tamén, que xogou no Depor con Xaco e tal, é un xogadorazo tamén. Agora xa ten moitos anos, ten 10 máis que a min ou así, pero recuperámonos este ano. É moi familiar. É a filla de Eugenio, chamoume, díxome, Óscar, pasou isto, joa, eu, sabes, unha merda por o que pasou, e tamén, pois, hai que facer algo. E ninguén veterano quería ser o run. Claro, aparte no Covid, que non podías nin salir. Claro. Non podías falar cos veteranos do barrio, non podía meu pai preguntarlle aos veteranos, oye, aquí hai alguén que se quere... Esperamos unhas semanas, ninguén... Eu dixenlle, mira, podes falar con algún veterano a ver que vamos facer, porque vosotros votábamos unha mau, pero o presi levaba casi todo, votábamos unha mau un pouco máis así, de vez en cando, e non era algo continuo como estamos agora. E non, e dixemos, mira, ou alguén o collemos isto, ou isto non o colle nadie. Había pouquiños equipos e tal, pero bueno, había que collar, creo que había juveniles ou infantiles, e os solos modestos e tal,
pero hai que coller isto non, e o collemos. Facemos candidatura. Bueno, é difícil e complicado os inicios, co tema do COVID, moita xente non perdonou pois alquileres, non perdonou cosas, non perdonou e tal, empezamos con menos miles. Entonces foi moi complicado, pegamos un arreón moi importante, a ver, coñecemos moita xente en Coruña, xente quérenos, Claro. bueno, doblas os socios, consigues patrocinadores por aí, etcétera, etcétera, pero os inicios foron jorobados por eso, porque, bueno, si que a xente no COVID hubo xente pues, que non se portou así moi alá Queres mandar unha mensaxe a algún deles? No, home, a ver, non mensaxe, pero, por exemplo, que che cobren os alquileres do bar, que che cobren os alquileres do baixo do club, Xa. ou cousas así, sabes? Vale. Xa. É complicadiño. O do baixo ao final sí que do club, sí que o levamos ben con eles. O do bar foi máis putadiña. Sí. Unha señora que ten todo o edificio e tal, e xa moi irás dando, pero canto che vou dar? Fiña, que somos un club de fútbol, que non temos, sabes, cousas así, facturas por aí que decían que tal, Iberdrola, non sei que. Madre mía, tío. Somos un club de fútbol, me refiro, non... Sí, pero sacáchetelo adiante. Sacamos todo adiante, sí. Cando te posti a xogar ese ano... É que no futbolístico aí Sí. houbo En un segunda, coetillo. En Sí, segunda sí. autonómica, cando colles ti na 23-24, pasa algo espectacular na última xornada, incluso, Sí, creo. na última, sí. Que precisamente estades empatados a puntos co Olímpico de Rutis, que viñas de ganarlles na final da Copa, Sí. pero era o Olímpico de Rutis B. Era o B, Era o B. que tiña bo equipo tamén. Sí, sí. Que pasa? Que tampouco podía subir porque non estaba o A. Ah, O A estaba Claro. en primeira. entonces xa daba igual. Non, que pasa? O Sada viña moi cerca. O Sada quedou aí con nós tamén. O tema ao final casi era máis co Sada. Ah, amigo. Porque aunque o Olímpico creo que ao final non sei se metera ao final. Ao final creo que quedáramos Perdeu. Creo Sí, que metestes quedamos por o encima. Olímpico de Rutis Xa B, quedamos sí. de cuartos oficial, creo. Sí, sí. Por golaveraje. Sí. Pero podíamos haber quedado quintos e cuartos olímpicos, porque creo que ao final o Olímpico non subiu. E que vos lle gañades na última xornada ao Torre, que estaba segundo. Sí. Non, o Torres xa estaba ascendido e Claro, tal. pero iba en segundo. Sí, iba en segundo, se foi un partido Por eso. E... Duro. Sí, duro, porque, bueno, é un equipo moi competitivo. Levámonos moi ben, levamos moitos anos entrenando con eles ao lado, levámonos moi ben cos míster, E non cos vos deixaron xogadores. gañar. Non, meteunos un gol al Pérez, un golazo, que ahora fichou o puto Alex Silva. Pérez, Meteunos un golazo, despois empatamos rápido na primeira metade. Sí, pero sí que costou na segunda metade meter aí o goliño. E despois non dimos metido o terceiro en algunha contra, e ainda tivo Alex Pérez unha falta no minuto 93. Que vos Un jodía, pouco escorada. Sí, saliu por fora, pero ainda vacilamos. Ainda decimos Alex, cago en Dios. Se che grande. O meu irmán é da mesma quinta. Sí. Alex, cabrón, tío. Pero bueno, ao E final ti? pasou todo estivo todo ben. Ti 15 goles, máximo goleador Andresín, 14 goles. Sin sobrado, sí. Adestrador David Baña, que era colega teu, Sí, non? sí, 34, os mesmos anos que a ti. Sí, 36. Sí. Naquel momento. Sí, naquel momento 34. Un clásico, goleador da zona de Coruña, non? Sí, De Villamar e así. David Baña, mítico. E nada, e despois ascendedes, imagino que eso tamén se tivo que... Ah, bueno, era COVID ou non? Celebrade... No, xa non celebrades ben. Sí. Boa celebración. Cando collemos o martes xa non había nada de nada. Ajá. O sea, a nivel futbolístico, cando Sí, empezamos. Ya. Boa celebración, genial, a xente do barrio no equipo. Ardeu Monte Alto. Ardeu Monte Alto. Montamos un bo barullo, sí que o pasamos moi ben. Aparte ese ano, pois, había xogadores que viñan de estar moitos anos en terceira, xogadores que eran válidos, que xa subiron eles de terceira a segunda, porque estaba no Vitoria, eu estaba tamén pendente de que o Marte podera subir a segunda para empezar a botar un amao, porque ao final en terceira pois era como un pouco Allí parten as pernas. Que montamos aquí, sabes? O sea, non tería moito sentido claro. futbolístico. Cascas 50 goles. Claro, que xa non eso, que había xente que estaba pendente para vir. Entonces, que faz? Un Euroequipo en terceira? Como Ibai Llanos. Sí, non sei, sería algo así. O running. Sí. Ollo, Entonces, bueno, queríamos todos subir un pouco porque o merecían os rapaces que levaban moitos anos no Marte e tiñan capacidade para subir, porque demostraron que subiron. E despois o segundo ano quedámonos con moitísima tamén xente de que levaban moitos anos no Marte, e foi unha boa conxunción de traer xente que xogou en terceira moitos anos e chavales do barrio que levaban moitos anos xogando no Marte, estiveron contentísimos de que fóramos para ali, de que montáramos eso e de que puidéramos ascender todos xuntos.
Despois, este ano ainda sigue moita xente. O ano pasado ainda... Mantedes vos de maravilla o ano pasado, ano Sí. que era incluso equipo revelación, e este Sí, ano, que como, Ollo, como estades? Aí empezou a cousa bastante ben. Empezou ben, ahora estas dúas últimas jornadas fichamos o 10 do Orilla, que é moi bo, rompeu o cruzado, rompeu o ligamento interno parcialmente Andresín. Outro día faltaba David Piña, que xogou en terceira moitos anos, faltou mi irmán, faltei eu, xoguei 20 minutos. É o equipo, non? Equipo é bo, pero cando faltamos, como todo, se te faltan 6, pues claro. é moi jodido. Co relámpago faltaban, eu jorobeime tamén ao principio, e faltaban xente diferencial de arriba, cando con Mirás fomos a Mirás en cuadrísimo, e bueno, palmas os dos partidos. Pero bueno, o obxectivo non é ascender, porque Onde está o teito do Marte? non sabemos que podría pasar se subimos a preferente, o sea, seríamos, non sei, habría que sacar pasta debaixo das pedras, é imposible. Claro. Onde Creo que ves para moi nós difícil. o teito pues, jorobar un pouco aí os de arriba e intentar quedar. Se quedamos o ano pasado creo que oitavos ou así. Sí, oitavos. Pues intentar quedar sextos, porque hai equipo, verdad? Hai equipo, o grupo é moi bo, levámonos moi ben. Sempre andamos xuntos todos, ainda os rapaces veñen con nós, os rapaces entre eles teñemos o grupo de rapaciños, pero tamén despois veñen con nós cando facemos cousas. Intentamos sempre facer cousas porque buscamos moito patrocinador de bar para despois ir a tomarlle algo e facer unha ceniña. Como debe ser. Hai unha moi boa conxunción. De feito, outro día enfadouse un pouco o míster, así todos en general, porque dixo o míster, joder, inda que falte moita xente, temos para dar máis. Sabes? Necesito reciprocidade. Sí. Sabes? Nos dixemos, sí, tes razón e tal. Bueno, vamos a poñernos as pilas e... Sí, sí. Que Eso por sí. certo, hai que comentar que agora sacastes aí esa camiseta que levas posta. Sí, está, sí, para facer un espectacular, está guapa. Facemos cousas así. Moi Facemos cousas así chula. para ter a xente un pouco conectada, conectar un Co pouco barrio. Monte Alto co Marte, que sí que o equipo eu creo que é máis referencial da zona de Monte Alto, ainda que está Sporting Coruñés tamén, Orilla, Sí. Orzán Torre e tal, pero eu creo que o mítico aí da zona. Aparte, o bar do Marte está aí no epicentro No do barrio, epicentro de xusto Monte aí, onde baixan os buses e tal. Sí, sí. Entonces sí que facemos este tipo de cousas, oye, por movernos un pouco, recordar vellos tempos a xente que os veteranos, que hai moito veterano do Marte, ese tipo de Precio cousas. desa preciosidade, Creo Óscar? que anda en 39 e 95 ou así. Merece a pena, Ganga. Está ben, o sea, Moi chula, moi moi ben, chula. moi ben. Por detrás pon aquí Monte Alto. Sí, moi con ben. número 10 a sacamos, Sí. Quen leva o 10? Quen leva o 10? O 10 levaba o Tojo. Estes anos atrás levaba un chaval que se chama Amir, que ahora está no Sporting Ciudad, que foi medio Sí. final no ano pasado. Este ano pues, seguimos. Pensaba que o levabas ti, joder. Ora levo eu porque jorobouse o pobre de Tojo, que ojalá non se hubiera jodido cruzado. Pero eu lo levaba Amir, o ano pasado cando marchou Amir tamén o levei eu algunha vez. Pero este ano dixelle a Tojo, que era o de Orilla Marte tamén, e ainda encima que o fichamos e tal, dixen yo mister, dallo 10 e tal, elevaba a él, pero ahora, bueno, faltar a Mir, a Mir que marchou por Ciudad, Tojo, pues tocarame Sí. Hai que levalo. ou fichamos algo moi increíble aí no tal, Presidente co 10. Deixo, pero gústame o 10. Dirección deportiva como a levas tamén. Dirección deportiva, Baña, que foi o que nos botou unha mao Sí. ascendendo, leva moitos anos de entrenador. Controla a zona toda. Sí, tamén. e ahora fixemos como ese... Cando decidimos que non continuara el, que foi tamén falado un pouco con el e tal, decidimos que facer esa figura de que el pues, controlara todos os equipos que temos agora, que ahora xa vamos crecendo, femenino, levins, juvenils, femenino tamén? fútbol sala, femenino, fútbol 7. Que guai. Son moi boas. Igual Oye. de 5 anos ganaron 3 a liga. E un perdimos a penaltis. Son Que moi guai. boas. E fútbol 7, xogan moi Sí, ben sí, e tal, elas casi non temos nin entrenador. Elas Pola xa súa se- conta. Autosuficiente. Hai unha que sí que tivo así problemas de rodillas, está medio de auxiliar e xa as conoce a todas e Claro. tal. Son moi boas. Pero queren xogar a fútbol 7, así. Son ali no pabellón este que hai. Xoga ao lado. na torre sempre. Ajá. Na torre sempre na torre. Ujú. Ali. E vos tamén competides na Sí, torre. todo na torre, todo cercano ao barrio e tal, que Claro. baixa xente a vernos xogar e Claro. Como e todo debe ser, eso. sí. E a Mola, dirección mola. deportiva levamos un pouco entre baña, así un pouco os adestradores, así un pouco. Queda Óscar la magia para rato. É importante saber isto. Queríame retirar o ano que ven, No. pero non sei se retirar, pero rollo, non sei, baixar así a jugar a categoría un pouco máis baixa, así terceira ou Aí estás pero ben. que va, ao Estás dando final falamos outro día tal, piña que tesme, quedamos un ano máis. Claro. Ven aquí este, ven o outro, igual ven este. Teu irmão. Meu irmán, pues quedamos. Así estamos sempre. Quedamos. A ver,
eu creo que facemos falta a nivel futbolístico e a nivel de persoas aí no vestuario e de grupo e de Toda a carreira que tes ti seguro que chegan os sí, chavalitos. claro, a verdad que entonces mentras haxa un pouco de mentras me deixa a muller e tal, A gata seguiremos xogando. Non, referíamos ao gato Sí, de sí, animais. sí. ¿no? Sí. No, sí. Miraches como... No. Bueno, non sei se queda algunha pregunta do Marte. Eu, bueno, non sei, algo da túa carreira que che dé pena ou que quedaches con esa lástima Unha ao mellor, espina. de non pillar máis fútbol profesional ou mellor porque por talento mellor Óscar poderías ter chegado, non sei que opinas ti. Eu creo que segunda B podía tocala moitísimo máis, aquela segunda B que era moi boa. E para fútbol profesional non sei, aí nunca me coidei moito, a verdad. Nunca pensaches Se me niso, coidara, non? sí, fijo. De feito, eu acabei xogando, por exemplo, ao nivel de todos os meus compañeros do Depor que se coidaban un montón. Eu non me coidaba nunca. Claro. Pero cando eras novo chegaba e cando Chegaba, pasan os anos claro. notase. Sí. A ver, ahora coidasete un pouco, pero ahora xa eres veterano. Ahora, por exemplo, Unhas cañitas, o día anterior, viste, eu traballo sábados, que non traballo sábado, hai que andar por aí dando unha volta. Primeira. Hombre, Non- innegociable. Non creo que non corres moito. Non corres. Corro bastante, Sí. xa corro máis agora como é rollo defender o escudo, o presidente tal. Sacrificio, ahora. Meto un repliegues, outro día volvín de luna de miel. Hostia. Contra o Sporting Coruñés, que era o derbi e tal, que estaba cheo aquelo, claro. Sí. Era eso, o derbi así de Monte Alto máis, tamén é co Orilla, pero co Sporting Coruñés. E volvín de luna de miel e estaba de suplente. Volvo hai que Sí, ser claro. suplente e tal. Os equipos estaban xogando ben e tal, e aparte tampouco chegas en condicións nada, que Estabas Claro. acabas de entrenar 2 días na máis, que Rivera Malla, tal. jorobouse Tojo e tiven que entrar no minuto 25. Uf. Madre de Dios. Aparte, íbamos perdendo, tivemos que remontar na segunda e tiven que facer non sei cantos desmarques á espalda e acabei. Cosas daiquiris aquí aí. Madre mía. Salíanme o xeo dos daiquiris e dos daiquiris. Tremendo, tío. Pero sí que corro. Sí. Pola conta que che ten. Sí. Bueno, pasamos ás preguntas da audiencia, que temos aí un par. Pasamos. Pois mira, a primeira é de Gonzalito, que bueno, recorda como boísimo. Este en Villalba parteu a pana, un crack, metera un gol a Bergantiños como o de Messi ao Xetafe. Aí xente que te recorda, Sí, arrancou sí. dende medio campo e Vaselino ao porteiro. Sí, O sí, mítico sí. gol que comentamos antes. Sí, golazo, a verdade que sí. Temos outra de Maxi LB que di: que recordo ten de Devesa e o xuvenil do Depor? Ostras, mítico Masi, moi amigo meu. Bueno, con Devesa moitas migas non tiña. Non me levaba mal, pero Era o adestrador dese Depor era o xuvenil. adestrador, sí, pero Ña. Que é del? Sabes algo? creo que está de presidente do Portazgo. Agora, un club de Coruña. Creo, Xa Creo ves? que sí. Nin idea. Nin idea. A ver, non tal, pero bueno, eu creo que podía xogar máis aí nese equipo. E tal. Creía. O Non sei se Roca. igual era mentira, pero O Rocas, deixaches unha fonda pegada en Barraña. Plantexaste algún día ser entrenador? sí, plantexome moito ser entrenador. É que ás veces quero deixar de xogar para entrenar. Ao Pero Marte. es que o que seña, tampouco se o entrenador do Marte está ben e tal, non o vou aí. Eu son o presidente que menos se mete na historia no equipo. Claro. Eres xogador. É que Soy é complicado, xogador, claro. Eres Non dúas me cousas. meto absolutamente nada. O sea, o entrenador do meu equipo fai o que queira. O sea, o que queira do que queira. Eso Como sí, se quere... con que non me meta en 2 xornadas estará acabado. No, a verdade é que non me meto para nada. O sea, non tomas unha decisión drástica, Rubén, oye, pois toma a decisión Rubén García, oye, mira, quero ir po monta, tal, Rubén, tes as portas abertas cando poidas ou cando queiras ou cando se dé, aquí estás. Claro. Ese tipo de cousas, dar todas as facilidades do mundo para que a xente, pois, sabes, que pues, tome as decisións que tal, aquí non, sabes, somos dese tipo de pensar, o que non queira estar ou que ven unha oportunidade ou que tal, está a túa casa, volve cando queiras. Claro. Despois temos unha de Borja, intuyo que Rodríguez, de GZ, que di: Borja Rodríguez, creo que se refire a él, No, Robert Rodríguez. Robert Rodríguez Regueiro é o mellor mediocentro que xogaches. Buf, é moi bo mediocentro, é moi amigo meu, Sí. Robert, sí, veu a boda tamén, tal. Sí. E Borja A ver, que é o seu primo ou algo así?
Borja irmán, Pode o- ser Borja, o seu primo, sí, Ah, pode sabe. ser, Sí, son de Monforte, aí. Son de é dos millores co que xoguei. Sí? Sí. Pensei que iba a ser unha pregunta así como de coña, sabes? No, Ah, Borja Bon. É moi bo xogador. Canteira do Depor, xogamos xuntos no Laracha, despois coñecémonos moito, viñemos po Monta. Mellor que Juan Rodríguez. Juan Domínguez, perdón. Que Juan Domínguez. Home, Juan Domínguez. Juan Domínguez o que tiña o cabrito e que tampouco iba pa diante. Eu sempre lle dicía a Juan, ti se non houbera portería serías un fenómeno. Porque despois Non o era de cabrón, marcar, Non era de marcar. Como iba a marcar? Non lle Non chegaba a pasaba porte- do medio campo. Non lle chegaba a portería, os tiros. Bo joder. toque de balón de Yo Juan. decía, Juan Sí. é un tío simpatiquísimo. Decía, Juan, É hostia. era imposible quitarlle a pelota. Despois tiña un criterio a nivel futbolístico e tal. Pero Robert tampouco era chegador, pero era un estilo moi parecido a Juan, a verdad. Era moi inteligente, podía xogar de central, que eso ao final un central medio e tal non se notaba para nada, en terceira división que Claro. desas dúas posicións podía xogar perfectamente. E por último, o mítico Kebar 7 ten unha doble pregunta. Como están os salarios / compensacións nas categorías modesto pola Coruña e algunha tempada o fútbol che deu para vivir dun clube? Sí, moitas. A miña frase cando me enfado así con un que xoga contra Sí, min ou sí. ou incluso, algún que Sí, sí. porque eu son moi tranquilo e tal, Sí. pero a min as injusticias e esas cousas, onte enfadeime a full. Outro día enfadeime a full sala. Outro día. Outro día, sí. Onte non. Onte non. Outro día enfadeime a full sala cun señor que levamos varios anos e tal, e leva así o equipo dun equipo e tal. Joder, pusos a borrar outra vez e eu dixen, joder, que pesa, pero si te queres calar e tal. E teño unha frase cando se me enfadan así que digo, es exagerado, que tampouco eu gañei moitísimos cartos, pero bueno, sempre digo, co que gañei do fútbol enterroche en cartos, home, cala a boca, tal, non sei que, sabes? Sempre digo, Sí, es sí. así, sabes, Esa é Pa mítica. picar, claro, Mítica de flipao, Sí, Óscar. é mítica de flipao, pero ás veces chego a eso porque a xente Claro. tócame un pouco. Sí. Porque outro día me decían, xoga, home, pero como non vou xogar? Claro que xogo, eu xogo, cala a boca, que eu xogo, non te preocupes que xogo. Arranquei 2 veces, metimos 2 goles e me dicen uns colegas, joder, dixeronche que xogaras e eu cando me quedei que xogo enfádome. Claro. E sí, home, gañei cartos, moitos equipos, antes pagábase moi ben en terceira. Onde foi o sitio onde máis cobraches? Sin decir precio? Ou se queres podes dicilo que estaría guapísimo. Home, Perdón, eso non está ben, non? Está ben sí. preguntar por carta. No, pero bueno, a É ver. tabú, A ver, fue un xogador, un extremo moi valorado cando era xoven. sí. 20, 21, 22, 23, 24. Ollo esas expectativas. Esos anos, sí. Ollo os 3.000 euros ao mes. No, tanto no. Pero bueno, sí. E logo, na primeira regional, polo que dicía o rapaz, na nosa liga eu sei que algúns equipos sí que pagan algo, pero moi pouco. Quen crees que é o que máis paga na liga? Na nosa liga? O que dis ti, máis presuposto. Non sei, Non sei, tío, o que vai verdad. primeiro, mellor. Non sei se eu sei que igual algúns que quixen fichar algúns xogadores que están nos equipos de arriba de primeira regional, sobre todo do grupo 1, algún do grupo 2 sí que lle pagan alguna cousilla Sí, ou sí. ou lles pagan. En Coruña non pagan tanto, Sei que fora pagan máis nos No pueblos grupo de e tal, Cire, nos- Melide, así, sí. se tes así un por aí abaixo. sí. Arzúa, o Imorto. Sí, claro, aí sí que tal, sí. De zona de Pontevedra. Pensaba Sí. que en Coruña tamén. En Coruña non te creas, eu diría que igual 2 ou 3 equipos. Ajá. Igual non sei se chegan a ter algúns unha veciña, pero sí que se algúns equipos sí que en plan por partido gañado, eso sí. No Marte nada, Non hai temos. primas, Non hai que non hai cartos. As cañas, as cañas Eso novas. eso sí. Andresín xa o convencín con eso. Cando volvimos cando nos fomos da Vitoria, xa Andresín, presi, bueno, as cañas despois do partido xa me encargou e tal. Bueno, pues entonces xa está. Espectáculo. Un fenómeno. Bueno, pois pasamos agora á sección de Eros López ao Furancho Furiño. Aí vamos. Todo teu. E comezamos co Furancho Furiño, esa parte onde imos as preguntas máis graciosas e persoais e tamén onde hai espazo para xogar. Sí, Aí estamos. E eso que estivemos toda a entrevista xogando. Efectivamente. E comezamos cun hobby. Un hobby, o pádel gústame, por exemplo. Hai que xogar un día, Óscar. Sí, deféndome, Eu tamén. Pois, Pero ti levas máis anos, Sí, xogando sí, levo moitos anos.
Podíamos ir, de verdad. Bueno, Ti xogas onde? Ali na... Perde Vigo. Dani perde Vigo. Eu son unha máquina, Óscar. eu xogo, home, se hai que vir a xogar aquí xogamos. No, no. Despois facemos algo tamén. Ali é lo nas Ai, pistas. claro, sí, podemos xogar, sí. Quedo dito. Cal é o mellor momento que viviches nun campo? Nun campo de fútbol. O mellor momento nun campo de fútbol. Non sabría dicirche así, que vivimos moi bons momentos, a verdad. Fun sempre moi feliz xogando fútbol. O mellor momento, home, eu creo que xogar en Pasarón de por sí xa foi un... Que guai. Sempre era un gran momento. Sí, ir a Pasarón a xogar. Totalmente. Non sei, eu creo que sí. Ou no Montañeiros ir a xogar ao campo como o do Albacete, por exemplo. É impresionante. Xogar no Anxo Carro. No Anxo Carro non xoguei, pero sabes, xa ir, xa para min era... Era increíble. Sí, era increíble. E o peor? O peor, eu creo que cando era máis joven sí que cando o non ascenso co Cerceda un ano sí que, joder, de chorar así un pouco, viñeran todos os amigos, costárame moito, foron así porque, bueno, eres xoven e tal, o me ascender, e así que chorara moito. O segundo ano de que casi remontamos con San Sebastián de los Reyes, creo que fora. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches? Pero, ollo, non ten por que ser por alegría, senón por cousas que pasaran así graciosas. Por cousas que pasaran. Bueno, eu recordo... Cando fora? Recordo en Llagostera. Perderamos co Cerceda en Llagostera. Nos meteramos un baile de carallo. Pero xa estábamos eliminados. Ou non, tocaba volver na casa, non me acordo. Recollerannos o bus no PAF do bus de volta, íbamos para o aeropuerto. A ver, estábamos, que llevas facer? Aproveitas e tal. Home, Llagostera. Tampouco querías perder, pero... hai que... Recórdome, sí, aparte que con Manolo, como non me poña moito, tal, desde que chegou Manolo García non me poña moito, o cabrito e tal. Eu creo que non xoguei titular en ningún dos 4 partidos da fase de ascenso. Eu recordo, creo que colleumo xusto para o bus e eu mexando ali fora co cacharro. De liadón, E abren a porta. Me cago en Dios, tal, non sei que. Eu podo subir co vaso. Joder. Bueno, e veña para fora, o sea, esa fora. E despois co Cerceda, claro, xogabas moita fase de ascenso, acórdome moito, moitas risas. Noé sempre botaba uns sprints polo hotel e viñame petar a miña habitación porque eu non iba con Noé de xogador. Noé de xogador, eu iba con Barreiro ou con José Loteño na habitación, e viñame petar. Quen é Óscar? Este que quere? Pues, eu iba con el para facer os sprints aí e tal. Hostia. Acórdame, era moi gracioso tamén. E no Cerceda sempre moi ben, porque eran un grupo así de veteranos que, aparte que me ensinaron moito como persoa e como xogador, pasábalo moi ben, xogabas moito a pocha, xogabas moito a todo. Que eras moi rapaciño, ti, aí. Sí, aprendín, teño moi grabados. Sí, moi bons recordos. Un ídolo da tua infancia? A nivel futbolístico, Yalmiña. Sí, Yalmiña. A que 3 compañeiros levarías a gastos pagos a Punta Cana? A Punta Cana, A que 3 compañeiros levaría así festeiros? Home, Andresín fijo do Marte. E despois así da bella garda así de terceira, a Paco Boiro. Paco Allo, Paco Allo Perol. Dabache moita caña nos adestramentos? No, deume moitísima caña cando xogaba contra el. Claro. Eu teño boas migas moi boas migas con Paco. Ten pinde de tipazo. Non teño prazer. Cando fichei no Boiro colleume el. Iba con Rodri o primeiro ano. Eu levaba o coche ata Santiago. En Santiago collame Ander Bellido ou Rodri, o porteiro de Villalonga. Sí. E despois nos collía Paco un pouco máis adiante, que Paco vive un pouco máis adiante na Baño ou así nun hotel alímitico que había. Sí. E claro, eu con Paco moito respeto, éramos da mesma quinta, pero dábamos unhas hostias xogando da Virgen Santa. Cando eu xogaba nos outros equipos, e Paco non andaba por aí nos outros equipos. Acórdome, claro, non sabía como reaccionar. O primeiro non sei. Collo no coche, chega, pum, frena, abre a ventanilla, e miro eu así para él. E me di, que? Subes ou? Sí, subín.
Que? Eu, nada, aquí estamos, Paquiño. Pois veña, vamos. Cojonudo. De feito, o que me jodeu de marchar de Boiro que fixen moitas migas con moita xente, Saviola, Paco, Fran, bueno, moitos, Cardeñosa, con todos e coa xente, entonces pois ao final sí que era jodido por eso. Eses dos me levaría. Despois un terceiro, Juan Cabrejo. A actual adestrador do Camariñas, Sí, levando así todo. Falo moito con el, teño boa relación, sí. Top, bon equipo. Sí, levaría así, para poñer así un pouco un veterano, Andresín así tal, e Paco da mesma quinta. Pero Cabrejo poría orden, ou sería tamén así? Poría orden, pero tamén sería moi festeiro, sempre foi moi festeiriño tamén, sí. Pensaba eu. Sí, aparte é moi gracioso. Moi gracioso Juan Cabrejo. O sea, incluso para traer aquí. Estaría guai. Como? Juan, ven. Queda dito. Xa está, Juan ten aquí anécdotas se quere para contar, bueno. Outras 2 horas. Sí. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? O máis extraño? Non sei, non me acordo, tío. Así máis extraño, non teño así... O algo curioso. Acórdome dun ano co Villalbés, ante o último partido, saltaran os aspersores, aí xogábamos aí, tiñamos que gañar, bueno, así, non sei, eso sí que me acordo, que saltaran os aspersores aquel día, bueno, Adrede. Non sei. A do Barça con Mourinho. Saltaran os aspersores co partido tal, non sei se era por facer un pouquiño de tempo ver os resultados ou... E despois, bueno, así, anécdotas así, o día da liada de Extremadura Hernández tamén fora terrible, o sea, Non me quedou moi claro que pasou. Moi roca, empezou a sacar roxas e veña, quentouse. En Extremadura Hernández sempre foi así de quentar. Controvertido, de quentouse, empezou a sacar amarillas e tamén fora bastante. Creo que se retirou a tempada pasada, pode ser. Sí. Tamén o ano pasado montar aí un pouco un guirigay co Montañeiros e co Celta, bueno, quedou aquí Sóname. Que as cámaras... De feito, creo que vin o último partido de Extremadura Hernández, Pode ser, que foi o Lugo B Villalbés. ¿Sí? Polvorín Villalbés. Pode ser. Cal é o teu guilty pleasure? O que? Decir yo. Sempre non especifico para que haxa esa Para que esa... Nada, algo que ao mellor a xente poida creer que non che pega tanto, pero que che encanta. Ah, vale, algo que digan, buah, Óscar, en serio, Sí. esto. Son un marujo, tío. A min tesme Son pinta medio de maruxín, Sí. o sea, gústame ter información. Cotilleo, Gústame ter información. información. E a xente sabe que a mí me gusta. Nótense os estudos de recursos Sempre humanos. tal, sí, gústame, sí que eso sí que son marujo. Despois acá na casa a jefa tamén é medio maruja, despois xa incluso quedo aí marujo de casi de Telecinco, casi. Xa tamén dese estilo, tamén. Sí, señor. Sí. Como queres que te recorde o fútbol galego? Pois non sei, como unha boa persoa, alguén que sí que pois fixo cousas polo fútbol e despois como un xogador que bueno, que tiña moita capacidade para xogar o fútbol. E houve algún momento no que te deras conta de todo o que fixeches no fútbol? Unha carreira longuísima, deixando tanta marca en moita xente. Sí, a verdad que eso que me gusta, o sea, eu creo que todos os días sí que me levanto sempre que hai algo relacionado co fútbol, ou cando vas polos campos, ou cando vas tal, ves o cariño da xente, ou ves xente que te saluda, que xa non te acordas casi de tes tanta xente que ti, acórdate que ostra, pois sí. O sea, eso é moi satisfactorio, jova. Aparte que sí que hai moita xente que no fútbol pois ten un cadriño moi pequeno que de amistades, pero eu sí que podo dicir que teño moito andado e a nivel de persona creo que sempre o que me inculcaron na casa é eso, non? Estou moi contento, moi ledo do que fixen a nivel futbolístico, a nivel xa non coa pelota, sino con como son de persona, non? Cos demais, eso que hai que telo por bandeira, creo eu. E imos co xogo. O xogo é unha homenaxe a unha bebida que me acompañou tantas e tantas noites en Lugo. Peligro. En Lugo hai un cubata que é o Magia. O Magia.
Ostra. que é o Santísimo Grial. Molaría que probase. Pois eu la salín por Lugo Sí. tamén, época de, Pues tes de que ir Villalba a tes que ir Cook. a Aguante de o Cook. mítica Cook. Mítica Cook, sí. Pues tes que ir a La City, A que é La onde City. dan o Magia, un Hai saludo que ir. a Óscar, que é moi amigo meu, moi broganista. Basicamente, eu, co teu apodo de La Magia, vin que era a ocasión perfecta para homenaxeala, Ajá. porque a súa composición é moi rara. Botan de todo, ti non sabes o que é, pero sabe a Dios. Bueno, Así que, como temos esa referencia, terás que compoñer o futbolista perfecto con xogadores cos que compartiches vestiario con diferentes cualidades. vale. Comezamos co remate de cabeza. Remate de cabeza. Pam. Aitor Díaz, quizás. Sí. Está no Marín ahora. Sí, sí. Que Aitor Díaz. terrible. Tiña un buque na cabeza. Roberto Prieto do Villalbés tamén, pero... Sí. Pero cuidado, Aitor Díaz, Moi ben. Mazazos históricos. Antonio tamén, pero es que Aitor Díaz tiña ese rollo de... Que decir. Sí, Vale, sí. vale. Era delgadiño, tampouco era moita cousa, Sí. entonces, pero entraba común. Inda outro día meteu un gol de cabeza que yo vi no Instagram. Sí. Dixen, mira o Aitor, sigue metendo goles de cabeza. Sí. Puxeronlle aí perfecto, entrou, pam. Ten 40... Sí. 40 e pico, Sí, Se non me equivoco, 39. máis maior que eu, sí. 3 aniños ou 2, 3. A 40 sí, non sei se 39 chegará, creo que pero ten, era sí. máis maior que a min, sí. Visión de xogo. Visión de xogo. Eu Non creo vale que- poñerse a sí mismo. Non, home, eu creo que Iago Iglesias igual. Ujú. Que Forza. Forza, Forza. Roberto Prieto, que sí que vamos poder a Roberto Prieto, do Villalbés, sí, central, moitos anos no Villalbés, Ajá. unha forza descomunal, tío. Joder. Salto. Salto. Quizás Manu Barreiro, en salto. Xa non por o remate de cabeza que tamén o tiña bo, Claro. pero saltaba e facía uns Pega controls. uns chimpos. E Sí. uns controls que aquello era un espectáculo. Sí. Os controls que facía de espuela, o salto que tiña Manu Barreiro era... O Ibrahimovic Santiago. Sí, Efectivamente. aparte de mil cousas máis, pero... Sí, sí. O de Mando Barreiro tiña que poñer penaltis. Mando Manu Barreiro. Barreiro. Potencia. Potencia. Eu creo que tamén iríame ao Villalbés aí. Así, Maque ou así deste estilo. Os hermanos os Varilos. Sí. Eran uns cornabois xa de pequenos cando verdad. cando chegaron ali, que É eran uns verdad. micos cando estaba eu, e agora mira, Sí, Esos siguen sí aí. que eran sí, Hugo Criado tamén era un botouro así, moi de forza, así. En Vilalba, en xeral, son como Villalba, xabarís. Sí, eso, en Vilalba había que turrar e despois xogar. Claro. Velocidade. Velocidade, igual Javi Otero, fillo do vento. Javi Otero. Chamamos aí, O Javi fillo do Otero. vento. Fillo do vento. Hostia, ese. Mólame el cume. Mola Sí, moito. bueno, non sei se chamaban, eu chamei yo moitas veces, que non sei se que a xente, pero eu creo que hubo aí unha época que chamaban o fillo do vento, e corría moitísimo, corría moito. Perna esquerda. Perna esquerda. Veña, vou a poñer a Andresín porque xa puxen a Iago aí noutra historieta. Perna dereita. Perna dereita. Gonzalo sí que era bo xogador. Coincidín con el Pontevedra e despois as Pontes. Tiña unha boa perna dereita en todos os sentidos, corto, largo, medio. E logo, bueno, tamén Bosa, Ajá. non sei se quedaba. Vale. Capacidade de loita. Collóns. Hugo Criado. Hugo Criado. Locura. Locura. O máis zumbado. O máis O máis zumbado. O máis zumbado de todos. Zumbao da época. Uf. Esta é complicada. Esta é moi complicada, tío. Zumbado O máis de zumbao do Marte actual. Que non? Hombre, Andresín sempre lle quedo dexe aí pero non sabría decirte así zumbao, zumbadísimo. No era así medio zumbadete, así medio rum bam. Pero Vale, que non é, cuidado. despois, o sea, zumbado de facer así locuras, a verdade Claro. que non. Vale. Liderazgo. Liderazgo, aí sí que podo meter tamén a Noé, a verdade. Xa era Sí, meu irmán era sempre tamén bastante líder, tamén. E físico. Físico en xeral. Óscar la magia. No, físico, aí estamos jorobados. Pero mira, ahora xogo con David Piña, ten a miña idade, é increíble.
Está O fino. sea, ainda para a primeira, o sea, poño, ahora mismo xoga en terceira. É a cualidade máis importante. Resistencia de noite. Resistencia de noite. Podía poñerme a min. Fai tempo. está. Pero ahora xa non tanto, xa cóstame de carallo as noites. Máis tardeo, non? Sí, máis tardeo, pero resistencia de noite así facendo así unha vou poñer Andresín, veña. Perfecto. E agora pasamos ás preguntas clásicas que lles facemos a todo o mundo, Óscar. A primeira, cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita, vida ou morte, habitación pechada e sen armas? O animal máis forte. Ollo, Algún tamaño considerable. Considerable. Eu que non son nada loitador, Eu son de pegar e escapar así por aí un pouco correndo. O animal máis forte, non sei. A túa gata. A miña iba a dicir unha zarigüeya. Bueno, ollo, cuidado que Zarigüeya ten soy mordida. Eu non son moito de peleas. Zarigüeya ten mordida. pero estás loitando pola túa vida. Eso... A ver que faría, home, non sei. O ser humano aumenta o rendemento cando pensa que está en perigo. Podería con un lobo. Xa non me vou a oso e cosas así, que mátame o oso. Penso Lobo. que te quentaches bastante, pero... Sí. Pero, bueno. Que non vais a ser un lobo. Vale, A ver, no, o lobo está. ten mordida, ten potencia de pata, pero... Ten mordida. Un raposo. Un raposo está... é máis normal. Sí, un raposo, punto intermedio. O sea, un lobo, tío. Bueno, O lobo jódeme. Hijo. quedas en raposo ou lobo? Veña, queda un raposo. Un raposo, A ver se sí. lle podo facer algunha gatada tamén o raposo. Os do Arteixo. Ten máis margen Aí para... podo facer, Sí, totalmente. Algún equipo polo que nunca ficharías? Pois non sei, tío. A verdade que non sabría dicirche. Eu, como fun sempre moi... Xa vedes, o currículum, me refiro. Eu Sporting Coruñés. Iba... Home, a ver, se ficho por Sporting, mátame a mí. Mátame, a verdade. A verdade que, home, non acabaría xogando no Sporting Coruñés, eu creo. Se non os do barrio, mátame os de antes, os de agora, os de... Claro. Sabes, os de todos os lados. Que temos bo trato, Sí. Pero non ficharías por eles. Home, non creo, no. E por último temos esta nova tempada unha nova pregunta que serías de non ser futbolista? No teu caso, ao mellor a pregunta pode variar, en plan, que serías se non te tiveras dedicado ao fútbol? Sí, a verdade que gustoume, ahora traballo de outra cousa que non é a miña carreira, non? Sí que a veces, pois, pensas, pois, ojalá poder traballei deso, pero no momento adecuado, pois, ao final non puderon facerme un contrato pois bo nese claro. sentido e tiven que buscar outras opcións, pero sí que traballar do que eu estudiei de recursos humanos e relacións laborais Dunha gran empresa. dunha boa empresa con De Inditex, con un posto, sabes, sí, con un posto así pues, Guai. pois sí que dedicándome a eso que foi o que estudiei e tamén o que me gusta as persoas e poder axudalas e poder E despedilas, Que va, esos son clichés. a veces toca en recursos humanos Hai que dar o nivel. despedilas. Pois ti diches o nivel nesta entrevista, Óscar. Quero entregarche un regalo Oh, antes de importantísimo. da despedida. Toma o teu regalo. Oh. Quero que descubras o que é dos nosos patrocinadores Mans do Mar e é para ti, para que tomes aí as cañas ou... Sí, As señor. cañas... Joder, é que... Os cortos. Gusta o café, Óscar? Sí. O Si sea, és tomo un par cafeteiro. deles ao día. Non son super cafeteiro, pero un sempre tomo na casa. Pois para ti, para que a disfrutes, a mereces e grazas por vir. Pois moitas gracias a vos. E non sei se ti tes algo para nós ou... Sí, bueno, trouxen aquí, Parece que vou pedindo. trouxen de todo, trouxen dos É unha camisetas animalada. antiguas do Marte. Isto nunca Que pasou. xa vos vou a regalar a retro deste ano, vale? Pero tremendo. non a temos, o temos esta de para coller así modelaxe, Vou vir sabes? con ela todos os Tallaje. días. E Eso, despois normal. trouxen dúas do Marte antigas e trouxen unha Increíble. que tiña por aí, iba a traer máis cousas, pero non me deu tempo, porque eu Isto teño é- de todo no armario. Parece Despois alucinante. riñeme o meu irmán porque regalo cousas. É que Eh, eso podelo vender por 20 unha- te danche. Aquí unhas cousiñas aquí trouxen. Nah, aquí. isto é tremendo. Mira, vamos Vamos a... a ir desplegando. Mira, saca de por aí. Isto é... Camiseta unha do Marte bomba. retro. Sí, Espectacular. Esta non é de fai moito tempo, é de Harinas Louredas. Co número 2 chaval ás costas. que colega dos chavales que estaban aquel ano no Marte. Aí está. Espectáculo. esta é a primeira. Increíble. Sí. Nunca nadie trouxo 3 regalos. Meteus uns aí de patrocinio. Despois temos tal. esta
que ten unha textura diferente. Esta a min, esta é moi por extraña. textura A encanta. ver, pilla por aí, Óscar. Bueno, da igual. Esta é máis antiga. Esta é espectacular E tamén, cando non había así patrocinador, porque ninguén quería poñer, creo, Ostras, a sí, pasta necesaria. Claro, Pero, é que... pero Dixo moi o presidente anterior, que en paz descanse Eugenio, dixo, pois, Fao creo seu. que me acordo que me había dixo, pois nada, aquí se non queren poñer tal, Fao o sea, seu. sí. Encántame o detalle da franja. Encanta. E os rapaces este ano sacamos a Levín, se xogaron outro día, e xogaron con esta porque non chegou aínda A nova. así. A nova. Queda ben. Aí. Está ben. E- Non sei que número ten, o O 17. Ese vai molar a Mou. A Mou gustaña moito 17. A min é Despois aí despois- trouxen unha random, Este é increíble. Atención. Parece un amigo invisible. Aquí, esta... Unha camiseta do Nápoles de De quen? de Cabarascalia. De Vika Cabras, que actual xogador do PSG, Sí. moi relacionado co fútbol galego, como... Non sei se me regalaron ou tal, pero é a mítica L que me queda moi xusta e non dá pena ir por aí así, sabes? A miña idade. Entonces, Espectacular. para que aproveitedes ou Así que- Tremendo, unha camiseta do Napoli. Era o que Sí. menos esperaba, Óscar. Non sei se sabedes que Cabarascalia era moi fan de Guti. Pois no, era moi fan de Óscar Lamaje. Semellantes, Pódese decir. Pois nada, con isto despedimos. Gracias de verdad polos regalos, por vir, Óscar, dende Coruña. E foi un placer terte aquí, escoitarte. E foron, non sei, a mellor 2 horas e pico. No, creo que ao Pillamos a final Gilsa. nada máis. Creo que no. Non pillamos. Vai andar Gilsa. cerca. Bueno, aí andigo. É que as historias... Foi Hai que brutal. contalas, hai que contalas. Efectivamente. Un placer, Óscar. Gracias a vos por invitarme, eu estaba pues non ansioso, non vou dicir ansioso, pero joder, tiña ganas de que pudiéramos Xa o ano pasado. cadrar para poder vir. Así que un placer e que sigades así de ben, que se está facendo as cousas ben e a xente vos sigue. Moitas gracias. Pois ata aquí o vídeo, despedimos xa, non? Despedimos Sí, da audiencia. seguídenos en todas as redes, suscribídevos, tamén dadelle promoción aí co novo botón do hype ese raro que puxeron para que a xente o poida ver máis e nada, aquí estaremos na próxima semana falando Do fútbol que máis nos gusta. E ide comprar as camisetas do Marte, importantísimo.